Moi bo día a todas e a todos. Vamos dar comenzo a esta sesión ordinaria. Primeiro punto do orde do día, aprobación dos borradores das actas das anteriores sesións ordinarias de 31 de outubro e a extraordinaria do 7 de novembro. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Segundo punto, aceptación da encomenda da xestión das tarefas de apoio e asistencia técnica na contratación das actuacións de mellora de eficiencia enerxética na fachada do edificio do Centro Asociado á UNED de Pontevedra e aprobación do convenio regulador da mesma. Procedemos á votación. Bueno, non sei, a ver, os voceiros credes palabra ou... Que? Vale, tena don Jorge Cubela, do Grupo Provincial do Partido Popular. Moi bons días a todas as compañeiras e compañeiros a este pleno. Neste punto explicamos que o Consorcio Universitario do Centro Asociado á UNED, entidade de dereito público dotada de personalidade xurídica propia, da que forma parte a Diputación de Pontevedra dende a súa constitución en decembro do ano 16, precisa acometer a reparación da fachada do seu edificio, que despois de case 50 anos de funcionamento presenta un deterioro importante, constituindo un perigo para o alumnado. Aproveitando dita reparación, preténdese implementar medidas de mellora de eficiencia enerxética do edificio, que reducirían considerablemente a demanda enerxética anual de calefacción, refrixeración, emisións anuais de CO2, etc., e o convertirían nun edificio máis sustentable dende o punto de vista medioambiental. O papel fundamental deste centro no desenvolvemento científico, cultural, social e económico e da investigación e da formación profesional tanto da sociedade española como daqueles países cos que manteña actividades e relacións de cooperación, redunda de xeito evidente nos intereses peculiares da provincia, que a Diputación debe preservar e fomentar. Neste contexto, con data 17 de xullo deste ano, a Xunta Reitora do Consorcio, no eido do disposto no artigo 11 da Lei 40/2015 de 1 de outubro de réxime xurídico do sector público, por razóns de eficacia e a vista de que carece dos medios técnicos idóneos para elo, acorda encomendar á Diputación de Pontevedra as tarefas de apoio e asistencia técnica na tramitación dos expedientes de contratación necesarios para as actuacións de mellora de eficiencia enerxética na fachada do seu edificio de Pontevedra. Tendo en conta que a Diputación dispón de servizos con capacidade técnica suficiente para xestionar os procedementos de contratación e apoiar na execución das obras obxecto da encomenda, o Pleno, de conformidade co ditame favorable da Comisión Informativa de Transparencia, Réxime Interno e Facenda, acorda por o Pleno aceptar a encomenda de xestión á Diputación de Pontevedra das tarefas de apoio e asistencia técnica na contratación das actuacións de mellora de eficiencia enerxética da fachada do edificio do Centro Asociado da UNED de Pontevedra, acordada, como dixen antes, con data de 17 de xullo de 2025, pola Xunta Reitora do Consorcio Universitario do Centro Asociado da UNED de Pontevedra, e aprobar o texto do convenio entre a excelentísima Diputación Provincial de Pontevedra e o Consorcio Universitario do Centro Asociado á Universidade de Educación a Distancia de Pontevedra. Queda explicado, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista a deputada María Ortega Iñarrea. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Bueno, primeiro quero disculpar a César Mosqueira a súa ausencia. Xa saben que está no 8º encontro de cidades pola seguridade viaria e a mobilidade sustentable da DXT e da FEMP en Badaxoz. Por iso non nos pode acompañar hoxe no pleno. Dito isto, quero contar. O Servicio de Arquitectura Provincial encárgase de conservar os edificios provinciais, realizar os seus proxectos e dirixir as obras que lles afectan. O patrimonio construtivo desta casa é extenso. Varios edificios en Príncipe Felipe, Areeiro, Mouriscade, os administrativos do Pazo Provincial e a antiga sede de Educación, aquí ao lado, ademais de todos os inmobles do Museo de Pontevedra, entre outras oficinas. O seu obxectivo último é mellorar, manter e adecuar as instalacións e os edificios que son parte do patrimonio provincial. Como é sabido, en calquera caso, tamén elabora informes urbanísticos de acordo coa legislación específica aplicable á Deputación e os que requiren desde os municipios da provincia, aos que esta institución debe colaboración. Nestes momentos, hai un labor que consideramos central que recae neste servizo, a supervisión e traballo sobre o proxecto definitivo da reforma de Santa Clara.
Lembramos que o proxecto básico leva tempo feito. É necesario redactar outro modificado que debe presentarse para conseguir a licencia, cos moitos cambios anunciados sobre o orixinal por parte do vicepresidente Domínguez, xunto coas indicacións de patrimonio, cusa utilización diso está en proceso. Tamén sabemos que a rehabilitación dos edificios centrais do museo ten que estar da man e informada por parte deste servizo. Todo isto tradúcese, sabémolo, nun labor insente, detallado e coidadoso que ocupa horas de dedicación a edificios que son, ou deberían ser, a xoia da coroa para esta administración provincial. Tamén quero lembrar, a máis, que o vicepresidente Domínguez acusara ao anterior goberno provincial de deixar o Departamento de Arquitectura fora dos proxectos de Santa Clara e dos edificios centrais do museo. De ser certa esta afirmación, vertida no seu día, a realidade sería que o volume de traballo nestes 2 anos tería aumentado de maneira exponencial. Supoñemos, por tanto, que o Servizo de Arquitectura debe estar a día de hoxe ao límite da súa capacidade, se non xa sobrepasado, por toda a carga de traballo e o persoal do que dispón. Mais agora, vostedes, con este punto que hoxe traen ao Pleno, queren incorporarlle a maiores novas tarefas de apoio e asistencia técnica na contratación das actuacións de mellora de eficiencia enerxética da fachada do edificio da UNED, un edificio que non é de titularidade provincial. Dende o noso punto de vista, resulta loable colaborar cunha institución da que formamos parte do Padoado. É certo, pero consideramos que ou dimensionan correctamente o Departamento de Arquitectura Provincial ou non van dar conta do recado. Os edificios propios que precisan actuacións e melloras van quedar aparcados. Encárgase de todas as encomendas que vai acumulando o servicio, de todas as encomendas que vai acumulando o servicio non parece razonável, a menos que lle destinen máis recursos, e non só en forma de complementos aos salarios da xente que se forma a equipa, senón de máis persoal. Vostedes que teñen a responsabilidade de gobernar saberán o que teñen que facer. Insisto, a arquitectura xa tiña antes e segue tendo agora que supervisar e informar proxectos de vital importancia como son os do museo. Se agora lle aumentan a carga de traballo con encomendas externas, incrementen tamén os seus medios. Agardamos que atendan a nosa reclamación, aínda que non semella que o vayan a facer vendo o orzamento do 2026 para o Departamento. Temos a esperanza de que a sobreexistencia que están a facer caer sobre o Departamento de Arquitectura non supoña un novo retraso no que realmente debería ser un proxecto vital para a Deputación, sacar adiante a rehabilitación de Santa Clara e dos edificios centrais. Quero lembrar que xa van perder unha subvención para financiar estes últimos e agardo que a saturación en arquitectura non supoña unha nova excusa para justificar novas demoras nos edificios do museo. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra o voceiro Jorge Cubela do Partido Popular. Sin acritude, que sabe que a quero ben e a respeto moito. Pero a verdade é que é a primeira moción ou punto de debate nos 6 anos que levo de diputado que non sei exactamente como contestar. Quero dicir isto. Dito isto, se vostede aproveitou a través do señor Mosquera, que hoxe non está aquí, utilizando este punto para atacar ao señor Domínguez, nun punto que nada ten que ver, con algo que ven a pleno para formalizar un punto de encontro, unha colaboración, enténdaseme ben, a posta a disposición dos medios técnicos da Diputación, a UNED de Pontevedra, despois da xustificación que fixen, pois da importancia que ten para a provincia este centro, ao cal pertence a Diputación como membro de pleno dereito na súa xunta reitora. O único que lle podo dicir hoxe é que se están preocupados porque o Servicio de Arquitectura da Diputación, que funciona a pleno rendemento, necesita medios, os terá. E que a Diputación vai estar aí para atender a man a UNED sempre que poida ser necesario, como neste caso. E quero deixar claro, por se alguén queda preocupado nas pantallas dos que estean vendo este pleno, que o único que vai facer a Diputación é facer a tramitación ordinaria e administrativa da contratación, nada máis. E
ao mellor o que teríamos que reclamar aquí tamén todos, se alguén en Madrid nos está escoitando, que seguro que non, é que o Estado dote a UNED dos medios necesarios que precisa para poder ter capacidade técnica para facer calquer trámite ou xestión. Nada máis. Remato. Gracias, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra de novo María Ortega. Bueno, encántame sorprender, señor Cubela, e máis o voceiro do Grupo do Goberno. Teño moitísimos argumentos para atacar o señor Domínguez, máis alá que aqueles que preocupan a todo o grupo, nomeadamente ao señor Mosquera. Moitísimos. Entre eles, a súa forma de dirixirse a esta voceira en outros plenos. Tamén o podo atacar pola incapacidade manifesta deste deputado, esta incapacidade que demostra en non levar a cabo proxectos nas áreas nas que ten responsabilidade, como, por exemplo, memoria histórica. Entón, non é o caso de que hoxe no pleno de hoxe o quera atacar a él, senón que queremos poñer en relevancia unha situación que se dá neste Servicio de Arquitectura. O Servicio de Arquitectura ten moito traballo e está a pleno rendemento, pero tamén sabemos que está ao límite da carga de traballo. Entón, por suposto, xa o dicen que nos parecenos loable colaborar con outras administracións, faltaría máis, apostamos por eso, porque é moitísimo máis eficiente e sempre mellora a calidade de vida da xente da provincia, neste caso, todo o que se leva a cabo. Pero é a nosa responsabilidade poñelo de manifesto. Sabemos que o poden pensar, pero, bueno, é outro punto de vista, o punto de vista da oposición. Entón, por eso, utilizamos este micro para comentalo, para dicirlo. Alegrámonos escoitar e esperamos que así sexa e o vixiaremos e fiscalizaremos que se o servizo está sobrepasado por levar a cabo este ou outros traballos que se lles encomenda, o vayan a apoiar, non esperamos aumentando a carga de traballo do persoal que xa está, que tamén ten un límite, non lle vai a pasar como persoal médico na sanidade e o de enfermería, que están desbordados e ao final collen baixas, e senón, pois, apoialo tamén aumentando persoal para facer estas cousas. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. Pecha o turno de intervencións. Deputado Jorge Cubela. Non sei, imagino que non, porque vin con bastante vehemencia na defensa do Servicio de Arquitectura que esta non será a primeira vez que o bloque que gobernou esta casa 8 anos se preocupa pola falta de medios do Servicio de Arquitectura. E quero pensar que non é a primeira vez, que cando gobernaron, pois os escoitaron e nas mesas de negociación das modificacións das RPT e na dotación de medios no orzamento fixeron os esforzos necesarios para que o goberno bipartito pudera dotar de medios o Servicio de Arquitectura. Seguro que foi así. Seguro que tamén esta casa, cando moitos concellos da corda do goberno, como ahora sabemos, aproveitaban o CEPAN ou asín para que o Servicio de Arquitectura lles informara memorias técnicas, licitacións de procedementos municipais, pois que tamén estuveramos igual de preocupados. E moi nerviosos teñen que estar no BNG de Pontevedra despois de saber que por primeira vez a Diputación consigue que a última lección do mestre, eso é unha xestión de memoria democrática e de memoria histórica, veña á provincia de Pontevedra, a ser exposto 3 meses durante o exercicio 2026 gracias ás xestións do vicepresidente da Diputación e de ninguén máis, que, sí, tan nacionalistas, pero o primeiro goberno provincial que consigue que unha das obras cumbres de Castelao no exilio, a última lección do mestre, co que significa e demais para todos, veña á provincia de Pontevedra a ser rendida como homenaxe por todos os pontevedreses en procesión, porque vai haber procesións de pontevedreses, como dixo Castelao no Alba de Gloria, van a poder ver ese cuadro gracias ás xestións do vicepresidente da Diputación. E non se preocupen que nós, en menos dun mandato, imos a facer o que non fixeron vostedes. Cos edificios centrais e históricos do museo
y con Santa Clara. Gracias a todos. Moi ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste segundo punto de orde do día, que é a aceptación da encomenda de xestión das tarefas de apoio e asistencia técnica. Perdón. Procedemos á votación do segundo punto de orde do día, que é a aceptación da encomenda de xestión das tarefas de apoio e asistencia técnica na contratación das actuacións de mellora de eficiencia enerxética na fachada do edificio do Centro Asociado á UNED de Pontevedra e a aprobación do convenio regulador da mesma. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por unha maioría de 23 votos. Terceiro punto de orde do día, convenio de colaboración entre a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e esta Deputación para a continuación das obras no Teatro Fraga de Vigo. Ten a palabra a vicepresidenta Luisa Sánchez. Buenos días, presidente. Buenos días a todas y a todos. La Diputación Provincial de Pontevedra, en colaboración con la Xunta de Galicia, pretende dotar a la ciudad de Vigo de un centro de desarrollo cultural pionero, tanto en la comunidad autónoma como en el noroeste de España, mediante la realización de obras y puesta en valor del Teatro Cine Fraga. La compra de este edificio fue aceptada mediante acuerdo del Pleno de esta corporación, siendo la participación de la propiedad de la Xunta de Galicia del 51% y de la Diputación de Pontevedra del 49%. El edificio, considerado una joya de la arquitectura civil gallega, fue proyectada por el arquitecto Luis Gutiérrez Soto en 1942 por encargo del empresario Isaac Fraga, uno de los exhibidores cinematográficos más importantes de Galicia en aquella época. El edificio se inauguró el 27 de marzo de 1948 y en 4 áreas diferenciadas acogía los siguientes usos: sala de teatro y cine, sala de fiesta, salón de té y oficinas. En junio de 2001, Caixa Galicia adquirió el inmueble con el fin de establecer en Vigo una sede permanente donde desarrollar actividades de carácter sociocultural. Su propietario proyectó la rehabilitación de este edificio a partir del año 2005 y los trabajos, aunque están comenzados y dirigidos por el arquitecto César Portela, no llegaron a finalizarse debido a la desaparición de la entidad bancaria y a la crisis económica. En este contexto, la Diputación de Pontevedra y la Xunta de Galicia consideraron la necesidad y la oportunidad de suscribir un convenio con el objeto de sentar las bases de colaboración entre las partes firmantes para dar continuidad a las obras del Teatro Cine Fraga tras su adquisición, dotando a la ciudad de Vigo de un centro de desarrollo cultural pionero tanto en Galicia, como decía, como en el noroeste de España, dando cumplimiento al servicio público de la cultura en sentido amplio y teniendo en cuenta la proporción y porcentaje de titularidad de cada una de las instituciones en el citado inmueble. Teniendo en cuenta que las obras proyectadas que se estaban realizando en el edificio antes de la adquisición conjunta por Diputación y Xunta no se finalizaron y que el edificio permaneció cerrado más de 15 años, es por ello que corresponde a las administraciones implicadas impulsar y promover la continuación de las obras de este Teatro Cine Fraga con el fin de convertir sus más de 7.000 metros cuadrados en un centro cultural de referencia con diferentes espacios muy definidos, como son el teatro, con una capacidad de 1.500 butacas, con ese foso de orquesta, el espacio que ocupaba la antigua sala de fiestas y otros ámbitos diferentes para salas de reuniones y trabajos en grupo. El carácter emblemático y simbólico del Teatro Cine Fraga para la ciudad de Vigo es incuestionable, así como la relevancia que tendrá reabrirlo y disponer de un espacio de estas características, tanto en tamaño como en diversidad de espacios interiores, dedicados a usos culturales de la máxima intensidad, abiertos a la ciudadanía. La sociedad civil reclamó en reiteradas ocasiones a lo largo de estos años de cierre que el edificio retomase su actividad y que no se perdiese el importante capital histórico
y su simbolismo para la historia de la ciudad. Además, Vigo presenta un importante déficit de proyectos culturales significativos y relevantes, como así reflejó recientemente el Observatorio de la Cultura. Si lo comparamos con otras ciudades gallegas, los proyectos culturales de envergadura en Vigo son escasos. Las obras de este inmueble se realizan, en primer lugar, para recuperar como espacio público, como digo, un inmueble simbólico y referencial para Vigo y Galicia, una joya de la arquitectura civil de Galicia cerrada desde el año 2001. Y también, en segundo lugar, para contar con un proyecto cultural de envergadura y continuar en el tiempo con este proyecto en la ciudad de Vigo, liderado por la Xunta de Galicia en colaboración con la Diputación de Pontevedra. Por tanto, traemos a este Pleno la autorización para invertir 10,2 millones de euros para hacer frente a las obligaciones derivadas de la suscripción del convenio de colaboración entre Diputación de Pontevedra y Consellería de Cultura para la continuación de las obras en el Teatro Cinefraga. Esperamos que todos los grupos representados en esta corporación sepan apreciar el hito que supondrá para la ciudad la recuperación de este inmueble y voten a favor de la aprobación de este convenio. Muchas gracias. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista María Manuela Rodríguez Pumar. Bo día a todas e a todos. Ben, na liña do defendido aquí nunha moción do BNG en xuño do pasado ano, o BNG non podemos apoiar este convenio porque insiste nunha decisión equivocada. Recomprar o Teatro Cinefraga, que formaba parte da obra social dunha entidade que foi rescatada con 9.000 millóns de euros a banca, dos que só se devolveron 1.000 e que leva anos xerando beneficios privados multimillonarios. Unha verdadeira estafa e un exemplo de mala xestión. O Teatro Cinefraga debeu ser devolto á cidadanía, non recomprado con diñeiro de todos e todas, agasallando con 9,4 millóns de euros ao banco presidido pola quinta persoa máis rica do Estado español. E, por outra, o Partido Popular insiste con este convenio na súa estrategia sectaria na que utilizan a Xunta e a Deputación Provincial ao servizo dos seus intereses propios. Din querer recuperar o Teatro Cinefraga para a cidade, pero fano de costas a cidade, sen contar con ninguén máis alá da farsa do proceso de presunta participación, no que, por certo, por contar, non contaron nin coa Escola Superior de Arte Dramático que ten sede en Vigo, para elaborar ese plan de usos que vai ficar reducido a un papel mollado, tan flexível e indeterminado como a súa proposta cultural. A día de hoxe, para o único que serve o Teatro Cinefraga é para que quen di que vai ser candidata ao PP na Alcaldía de Vigo faga visitas guiadas para maior autobombo, vestindo casco de obra e multiplicando selfies. Nisto vese que o PP de Vigo ten aprendido moito do peor do goberno municipal de Aber Caballero, todo reducido a propaganda. E como dicíamos naquela moción que vostedes rexeitaron, o BNG seguimos a defender a necesidade de cooperación entre Concello, Deputación e Xunta a través dun consorcio público-privado ou calquera outra fórmula administrativa de cooperación para sumar esforzos e recuperación do uso deste histórico inmóvel e convertelo nunha dotación cultural verdadeiramente útil e enraizada no propio tecido creativo e artístico da cidade e non ao servicio de deseños caprichosos. Lonxe de que o BNG propoñamos e seguimos a propoñer de establecer un diálogo imprescindible co tecido cultural vigués para deseñar o proxecto do que debera ser un espazo moderno e dinámico que se convertera nun centro de creación, produción, exhibición escénica que Vigo e a súa área de influencia merecen e precisan. É claro que o único interese e motivación do Partido Popular na Xunta e na Deputación co Teatro Cinefraga é desenvolver unha actuación de aspecto monumental para tentar encubrir as políticas de continuado maltrato e abandono que o seu goberno na Xunta aplica de maneira implacable en Vigo. Queren un grande contedor sen prestar demasiada atención ao seu futuro contido para proxectar como un holograma a falsa idea de que están a investir en Vigo cando no único no que invisten é, lamentablemente, en propaganda. Grazas. Ten a palabra a deputada socialista Ana Laura Iglesias. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos.
Fai uns meses vostedes anunciaban que lle ían regalar á Xunta de Galicia máis de 4,5 millóns de euros para que a Administración Autonómica se fixera coa propiedade do Teatro Cine Fraga de Vigo. E decimos, ben, regalarllos a Xunta de Galicia, xa que esta é a Administración que controla maioritariamente este edificio ao contar co 51% da súa propiedade. Pero non contentos con isto, tanto dende a Xunta de Galicia como dende esta Deputación, decidiron levar a cabo esta operación sen falar nin consultar o Concello de Vigo no que se sitúa precisamente o Teatro Cine Fraga. Unha decisión que rachaba de forma violenta cun dos criterios máis consolidados co que actuaba a Deputación de Pontevedra, non só durante o noso mandato, senón incluso dende etapas anteriores que era o de que a Administración provincial sempre consensuaba cos concellos aquelas actuacións que se ían levar a cabo nos seus territorios. Neste caso, fixérono todo ás costas do Concello de Vigo. Agora van a dar un paso máis, vanlle seguir regalando cartos á Xunta de Galicia nunha decisión que, sinceramente, resulta incomprensible, injusta e contraria aos intereses da cidadanía da provincia de Pontevedra. O Teatro Cine Fraga é un símbolo da cidade de Vigo, un espazo cultural, histórico e valioso, e merece ser recuperado, por suposto que sí, pero non desta maneira. Durante anos, o propio alcalde de Vigo, Abel Caballero, estivo negociando con a banca, a entidade bancaria que era propietaria deste inmoble, para que este accedese de forma gratuita este teatro tan simbólico para a cidade de Vigo. Algo que sería de xustiza tendo en conta o rescate millonario que a cidadanía lle fixo á banca para salvala do desastre. E isto era precisamente o que reclamaba a cidadanía de Vigo. A cidadanía de Vigo reclamáballe á banca que cedese de xeito gratuito este inmoble para uso e desfrute da cidade de Vigo e non que as administracións públicas, neste caso a Deputación e a Xunta de Galicia, lles regalasen case 10 millóns de euros. E así nos vai con vostedes gobernando esta institución. Parécelles unha grande idea, como decía, regalarlle máis de 10 millóns de euros á Xunta de Galicia para rehabilitar este edificio do que vostedes nunca van ter nada que decir, xa que claramente o que ten o poder maioritario sempre é o que manda. En este caso, vai ser a Xunta de Galicia. Unha decisión que lles tería que facer reflexionar, sobre todo se temos en contra outros asuntos que foron traídos a este pleno. Peticións que sí vos fixeron os concellos ou as entidades sociais ás que vostedes lles deron as costas. Se a Deputación de Pontevedra ten 15 millóns de euros para comprar e rehabilitar un edificio cultural en Vigo, como pode ser posible que se negue a destinar ningún só euro a colaborar coa Asociación ACEESCA para a construción dun centro de atención para persoas con diversidade funcional? Como pode ser posible que a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia se negaran a comprar un edificio en Cambados para que puidesen seguir dando atención ás persoas maiores da comarca do Salnés e que tiveron que marchar dese asilo ante a inhumanidade manifestada por vostedes? Para o Partido Popular, investir recursos na atención de persoas maiores ou con diversidade funcional non o creen unha prioridade. E por todos estes motivos, este Grupo Provincial Socialista vai votar en contra desta proposta que hoxe traen a este pleno, porque non podemos permitir que a Deputación de Pontevedra actúe como un caixeiro automático da Xunta de Galicia e convidámoslle a que reflexionen sobre as decisións que están tomando. Moitas grazas. Ten a palabra de novo a vicepresidenta Luisa Sánchez, do Partido Popular. Bueno, pues ninguna sorpresa. Le pedí a los grupos de la oposición que tuvieran altura de miras y apoyaran este convenio para corregir el error histórico que se está cometiendo, pero ya veo que no hay manera. PSOE y BNG van a pasar a la historia de la ciudad como los únicos que se oponen a recuperar un edificio tan importante para Vigo como es el Teatro Cine Fraga. Mientras la ciudad hace cola para poder participar de esas visitas guiadas que se han organizado en el interior del Teatro Cine Fraga y que hemos tenido que duplicar
el PSOE y el BNG se sitúan en contra. Vigo deseando volver a sumergirse en la magia del Fraga y PSOE y BNG deseando que siga cerrado. Porque lo de pedirle a un banco que regale un edificio de 9 millones de euros, no sé, ¿de verdad que se lo cree usted, señora Iglesias? ¿Se cree usted su propio argumento? Había dos opciones, o que el Fraga se adquiriera para concluir la recuperación y ponerlo a disposición de la ciudad, o que siguiese cerrado a cal y canto sine die. Nosotros hemos escogido la primera y por lo que están transmitiendo los vigueses y las viguesas también. Así que solo ustedes, por lo que comentan, prefieren la segunda opción. Además, el caso del PSOE es aún peor porque, como es habitual, los socialistas critican lo de los demás y hacen ellos lo mismo. Se posicionaron en contra de que Xunta y Diputación invirtieran 9 millones de euros en adquirir este inmueble de enorme valor en el corazón de Vigo. Pero, sin embargo, aplauden que la zona franca, presidida por el señor Caballero, se gaste 12 millones en un edificio de oficinas, dinero pagado a la misma entidad. Es decir, una operación mucho más cara por unas instalaciones que están mucho peor ubicadas y que no tienen valor por sí mismos. De hecho, también tienen que acometer reformas y seguir invirtiendo ahí. Que conste que no nos oponemos al desarrollo de un nuevo centro de trabajo en López Mora, pero vaya, que las comparaciones son odiosas y en esta yo creo que ustedes salen bastante mal parados. Y recordarle al BNG que el Concello de Pontevedra le compró a la Iglesia el convento de Santa Clara. Así que abandonen el no por el no y díganle sí a Vigo, sí a la cultura y sí a la provincia de Pontevedra. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra a deputada María Manuela Rodríguez Pumar do Bloque Nacionalista. Dicirlle a vicepresidenta vicepresidenta, que non debe confundir a posición a respecto dunha proposta do Goberno da Deputación que traeos aquí con a posición que o BNG ten a respecto do futuro do Teatro Cine Fraga ou dos usos que deba ter ou de si é ou non emblemático e si é ou non unha instalación necesaria e, dende logo, con moita tradición en Vigo. Eso non o dixemos desde aquí. Decimos que nos opoñemos, igual que nos opusemos no seu momento á fórmula de compra, polos argumentos expostos que ven a ser, unha vez, un espolio que Xunta e Deputación recompensan con ese diñeiro de todos e todos a unha banca que obtén un beneficio millonario cada ano, incrementando ademais así tamén esas propias ganancias. Nos creemos no que propusemos naquela moción que vostedes rexeitaron e o que hoxe mesmo eu expuña na intervención inicial e é a cooperación entre Concello de Vigo, Deputación e Xunta para buscar ese consorcio público-privado ou calquera outra fórmula de cooperación administrativa que permita agora xa non a adquisición, porque xa se fixo, mas sí, o como se debe continuar e, dende logo, establecer necesariamente o de algo imprescindible co tecido cultural vigués para deseñar o proxecto do que debe ser ese espazo, decíamos, moderno e dinámico que se comprenda nese centro de creación, produción, exhibición escénica que Vigo e toda a provincia, incluso, digamos, que o conxunto do pobo galego merece e precisa. Nada máis, gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a deputada socialista Ana Laura Iglesias. Sí, moitas grazas, presidente. O que non entenden vostedes, o que non entende a candidata do Partido Popular en Vigo, é que a cidadanía de Vigo quería o Teatro Cine Fraga para uso e disfrute de toda a cidadanía, pero o que querían e o que levaban demandando durante moitísimos anos era precisamente que a banca donase ese edificio á cidadanía de Vigo. Eso é o que querían e o que queríamos as cidadáns e os cidadáns de Vigo. Vostede pode ser que non se enterara, claramente non se enterou, pero esa era a petición
da cidade de Vigo. E por eso o alcalde de Vigo estivo durante moitos anos en conversas con a banca para facer iso realidade, que se cedese ese inmoble á cidade de Vigo, que a banca donase non ao Concello de Vigo, non ao Goberno de Vigo, á cidade de Vigo, ese simbólico edificio. E vostedes, en lugar de poñerse do lado da cidadanía, en lugar de poñerse dos interés da cidadanía, deciden que é unha grandísima idea seguir dándolle cartos a unha entidade bancaria, 9 millóns de euros, a máis dos máis de 9.000 millóns de euros cos que se rescatou a este banco da debacle económica. E precisamente por iso, porque ese banco foi rescatado con cartos públicos, o que tería que ter feito dende a obra social de a banca era donar este edificio para uso e disfrute de toda a cidadanía de Vigo. Sobre todo, se temos en conta de que a banca ano ca ano sigue sumando beneficios millonarios. E vostede falaba, decir, vostede cree que a banca vai a donar un edificio? E por que non o vai a donar? Despois de ser rescatada, que dalle a risa ainda por riba. Sabe que pasa? Que vostede ten un descoñecemento total da cidade de Vigo, así lle vai claramente, total. Vigo conta con varios espazos e varios edificios que foron donados á cidade, con varios, que son agora mesmo utilizados de forma pública e para uso público e social. Entre eles, por exemplo, o Parque e o Museo de Castrelos. Si foi donado, e nin siquiera por unha entidade bancaria, por unha familia. Fíjese vostede, se ten descoñecemento e lle parece unha aberración que lle pidamos a unha entidade bancaria que ten miles de millóns de beneficios económicos ano a ano que done un edificio á cidade de Vigo. A vostede lle parece unha idea, vamos, de outro mundo, cando hai familias en Vigo que chegaron a donar edificios e espazos para uso e o disfrute de toda a cidadanía. E non, vostedes non, decidiron que iso non, que poñese do lado do alcalde que estaba reclamando esta cesión e esta donación gratuita, non, que era millor darlle os cartos. Ese é o seu modelo. Ese é o seu modelo. E, en cambio, como xa lle dixen antes, colaborar para que unha entidade social como é a CEESCA poida construir un edificio de atención a persoas con diversidade funcional, lles parece tamén unha locura. Non, iso non ten ningún tipo de interese. Pero que colaborar coa Xunta de Galicia para comprar un edificio que poida seguir dando servizo ás persoas maiores da comunidade do Salnés tamén lles parece unha locura e aínda lles fai gracia. Pois non, esa é a diferencia. É que vostedes, cando se dedican a cousas sociais, non lleven ningún tipo de importancia. E cando é para reclamarlle unha entidade bancaria con beneficios millonarios ano a ano e cun rescate multimillonario encima deles, pedirlle que done un edificio social á cidadanía de Vigo, lles parece tamén unha locura. É mellor comprarlo e é mellor regalarlle agora 10 millóns de euros á Xunta de Galicia para que o vai a rehabilitar, saberemos como queda. Esa é a grande diferencia e por iso vamos a votar en contra, porque vostedes cometeron un erro garrafal na compra dese edificio. A Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra o que tiñan era que poñese de lado das viguesas de dos vigueses que o que estaban reclamando como cidade era que unha entidade privada bancaria donase un edificio histórico á cidade de Vigo. Ten a palabra, pecha turno de intervención, vicepresidenta Luisa Sánchez. Bueno, quería comentarle a María Manuela que se tuvo en cuenta a todos los sectores culturales para el diseño del plan de usos y se convocó a todos ellos. Se van a crear muchos puestos de trabajo en esta reforma y también tendrán trabajo todos los responsables y personas que se dedican al sector cultural. Yo, cuando escucho a la señora Iglesias, la verdad es que hay veces que me da bochorno escucharla, porque
Antes le hablaba de la compra del edificio de López Mora, pero hay que sacar a relucir algún otro, porque el PSOE también ha llegado a calificar la compra del Fraga como un regalo de una entidad bancaria a la que Abel Caballero siempre trató bien, pero que después añadió en su lista negra de operaciones tras esta operación. Después, también le pidió en cesión gratuita más edificios, como es el Centro de Jubilados de la Ronda de Don Bosco. ¿Sabe cuál fue el resultado? Pues nulo, no le hicieron caso, no consiguió absolutamente nada. No logró que le regalasen el Centro de Jubilados, pero ¿cómo iba a conseguir que le regalasen el Fraga? Claro. Piensa que los vigueses son ingenuos y está haciéndose eco de unas palabras que no son ciertas. Lo que pasa es que hay algo que debemos remarcar y que creo que no se habla lo suficiente, y es caretas fueras. Porque el señor Caballero, que ahora pide el Fraga gratis, cuando se sentó el año pasado con el presidente de la Xunta, rogó y pidió entrar en la operación pagando. El señor Caballero instó todo lo que pudo para que le dejaran poner parte del dinero que costaba la compra. Pero llegó tarde como llega a tantas cosas. Estaba allí la señora Carmela Silva, la viceteniente de alcalde también, para pedir que nos lo pensásemos, pero llegaron tarde. Entonces fue cuando se cogió ese berrinche y cambió de estrategia. Miren, el Teatro Fraga se va a recuperar y será con ustedes o sin ustedes. Así que yo les recomiendo que no se queden en el lado oscuro de la historia y que, desde luego, aprendan que con la colaboración se adquieren edificios que darán un gran paso adelante en la cultura viguesa. Moitas grazas. Procedemos á votación deste terceiro punto, que é o convenio de colaboración entre a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e esta Diputación para a continuación das obras no Teatro Fraga de Vigo. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Sai adiante cunha maioría de 14 votos. Punto número 4. Aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 7/2025. Ten a palabra o deputado Jorge Cubera. Sí, neste expediente de modificación de créditos traemos a aprobación dun expediente que inclúen créditos extraordinarios por importe de 12.287 euros e outro de suplementos de créditos por importe de 29.000 euros. O detalle do expediente e o seu financiamento é o seguinte: o crédito extraordinario para o proxecto E-Waves do Servicio de Cooperación, 12.300 euros, e os suplementos de créditos para o programa de xestión da auga no ámbito rural da provincia, 29.000 euros. O expediente finánciase con aforro propio procedente de exercicios anteriores, é dicir, con remanente líquido de tesorería, e, polo tanto, este expediente de modificación de créditos, polos importes que anunciei, máis as modificacións do anexo 2 das bases de execución do orzamento, exporánse, despois da aprobación do Pleno, ao público para os efectos de reclamacións por un período de 15 días hábiles contados dende o día seguinte da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra. Nada máis, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra a deputada socialista Ana Laura Iglesias. Sí, moitas grazas, presidente. Só vou a decir que bochorno escoitar a candidata do Partido Popular en Vigo, que lle dá tanta vergoña allea á cidadanía de Vigo escoitala que así lles vai. 5 de 27 concelleiros e concelleiras. Eso é o que quería decir para contestarlle as últimas... Vostede antes que se queixaba no momento no que falaban de outra cousa. Vostede era a primeira que se queixaba de que estaba no punto número 2, pero cíñase... Gracias. Podo continuar? Cíñase o Gracias. referente Estou á modificación Eu de créditos. entendo que non lle gusta o que está escoitando e que intente vostede no punto número 2 queixábase salir polo en baixo do defensa intercambio que tiñan da o deputado Jorge Cubela, segunda, que nin sequera é vicepresidenta neste caso primeira, xe a porque iso que lle voceira do importa Bloque Nacionalista a este Galego. goberno, a cidade máis grande de Galicia, Cíñase o mencionado o punto na orde do día, que é sobre a modificación de crédito. E usted queixábase. Usted estábase queixando, por eso, sexa coherente. Pode continuar. Grazas, presidente. E o tempo que me quitou sen ningún tipo de motivo,
Vou a seguir dicindo que, aínda que non lles guste escoitar o que ten que decir esta voceira do Partido Socialista, do que estaba dicindo e do que decía a vicepresidenta segunda, volvo a decir, porque esta é a importancia que lle dá a este goberno a cidade máis grande de Galicia, é un bochorno escoitala. Obviamente que dá bochorno e que así lles vai na cidade de Vigo 5 de 27 concelleiras e concelleiros. En canto a este punto da orde do día de modificación orzamentaria, decir, nada, o que temos que decir sempre, que vostedes sempre se esquecen e que nos lle temos que recordar, que esta modificación se pode facer grazas ao ben que lle vai a Deputación de Pontevedra, a pesares de que fai apenas 2 anos vostedes decían que era catastrófica a situación económica na que vivía a Deputación de Pontevedra e, por suposto, tamén a eses remanentes que o Goberno do Estado de Pedro Sánchez lles permite seguir utilizando, a pesar de que vostedes traían aquí cada 2 por 3 esas mocións nas que se queixaban de que non nos podían usar, empregar, menos mal que non nos podían empregar. E por último, para rematar con este punto, tamén decir que continuamente están traendo este Goberno ao pleno a aprobación de modificacións orzamentarias que entendemos que o lógico sería que vostedes falaran e coordinasen as modificacións orzamentarias e que en vez de traer unha a cada pleno, que o lógico é que vostedes programen de forma aceitada o traballo que teñen que facer e que en vez de traer cada 2 por 3 modificacións orzamentarias que trouxeran, pois non sei, nun ano normal 2 ou 3, pero que xa vamos por 7, estamos en novembro. Seguramente que para decembro traerán outra modificación orzamentaria. Nada máis. Ten a palabra don Jorge Cubela. Vostede é concelleira de Goberno en Vigo, señora Iglesias. Debería saber a estas alturas, creo que o sabe, seguro, pasa que é máis fácil vir a Diputación a presumir, que os remanentes líquidos de tesourería non se poden gastar na súa totalidade de forma libre. Xa nos gustaría aos concellos poder gastar o aforro líquido de tesourería para todas as necesidades que hai con cartos no banco e, polo tanto, ao mellor o que poden facer, porque pertencen ao mesmo partido político, é chamar a Pedro Sánchez, presidente do Goberno, igual hoxe non é bo día, hoxe non é o mellor día para Pedro Sánchez, para poder reclamarlle que os concellos, que os municipios españois, que os municipios galegos e pontevedreses poidan gastar de forma libre o aforro líquido de tesourería, mentre se puido facer na pandemia e despois xustificado na guerra de Ucrania. Pero, distendidamente, dígolles que hoxe non o fagan, que non é bo día para o Partido Socialista nin para Pedro Sánchez. Ten a palabra Ana Laura Iglesias. Sí, gracias, presidente. Bueno, espero que agora non me quite a palabra, dado que o seu portavoz estuvo falando de Pedro Sánchez e de onde está o presidente do Goberno, por lo tanto, vou eu a contestarlle se ten a ben o presidente, porque como últimamente cortalle a palabra aos voceiros da oposición cando non lle interesa o que escoitan, mire, señor Cubela, do que está vostede falando do uso dos remanentes? Lei Montoro. Eu entendo que ao Partido Popular agora mismo non lle guste falar do señor Montoro. Saberemos onde acaba o señor Montoro, claro, pero esta lei aprobaron vostedes, ese grandísimo gurú da economía de España que iba a traer a este país as bonanzas económicas que ao final, miren vostedes, chegaron co goberno de Pedro Sánchez das bonanzas económicas. Vamos a cerrar este ano coa débeda por debaixo do 100% do PIB. Claro, iso eu entendo que non lles guste escoitalos, pero lles volvo a repetir, lei Montoro, E, por certo, o presidente do Goberno non si que é o que lles importa ou o que lles moleste onde está. Por certo, está en Almería. Saben o que está pasando en Almería? Na precisamente Deputación de Almería. Non. Yo teño que decir, non se preocupen todas e todos que yo vou a decir, O presidente da Deputación de Almería e o vicepresidente da Deputación de Almería tiveron que dimitir porque están acusados de corrupción. Un novo caso de corrupción do Partido Popular. Entón, claro, ven vostede a falar de onde está o presidente do Goberno e eu teño que decir en Almería, onde precisamente o presidente e o vicepresidente da Deputación de Almería tuveron que dimitir por un escandaloso caso de corrupción. Así que lle volvo a repetir, cando vostede se queixe
de que non poden gastar os remanentes, que, por certo, non sei por que se queixan, porque os están gastando, Xa van 7 modificacións orzamentarias con cargos remanentes. Menos mal que non nos poden gastar, anda que se chegan a poder gastar, e yo volvo a repetir, Lei Montoro, ese ministro Montoro, ese gurú económico do Partido Popular, que veremos onde acaba. Pecha turno de intervención don Jorge Cubela. Sí, o único é comentar, por volver ao fío do debate, teñen pouca memoria en referencia ao que intentaron facer co presidente, porque eu sei a estrategia que intentan xogar. Cando o presidente lles advirte que se hai que ceñirse ao punto do debate. E isto non o aprendimos agora, só aprendímolo durante 8 anos da presidenta Carmela Silva, que cando alguén non se ceñía ao punto do debate, nos cortaba o turno. O presidente advírtello. E poden continuar. O que pasa é que vostedes queren facer ver a un home dialogante, a un home, ademais, que trata a todo o mundo por igual, con respeto, sexan da súa orientación política ou da súa formación ou non, que somos iguais. E non somos iguais, señora Iglesias. Non actuamos igual que a oposición como facían vostedes. Dito isto, o único que lles quero dicir, porque tampouco somos iguais, non me gustaría que a xente pensara que somos iguais facendo política, porque non o somos. Vostedes, cando traen aquí modificacións de crédito como a de hoxe, con dous puntos, un de 12.000 euros e outro de 29.000, nin plantexábamos debate. Ben, vostede plantexou o debate e creo que se equivocou. Que se equivocou nos términos en que formulou o debate neste venres, nesta semana, neste mes, en que o diputado, señor Ábalos, que defendeu a ética, a decencia, a forma de facer política do Partido Socialista nunha moción de censura que foi unha farsa, demostrouse que foi unha farsa, ata os da banda do Piollot foron ao País Vasco a reunirse co líder de ETA, o señor Otegi, demóstrase que non sabe o lugar que ocupa neste pleno. No día en que dormiu en Soto del Real o señor Ábalos e o señor Coldo, que todos sabemos a trayectoria profesional do señor Coldo, vostede ven aquí a darnos leccións de moralidade e de ética falando e comparando a un presidente e a un vicepresidente dunha diputación nunha provincia de España. Non, señora Iglesias. Os dous últimos secretarios de organización, que para os estatutos do PSOE son os números 2 da organización, están dormindo na principal cárcere de políticos socialistas de España. Boas tardes. Ben, eu saben que aplico a coherencia e manteño, pero non lles gusta. Vou a falar, tranquilos. Non lles gusta, pero foi curioso que cando estaba intervindo compañeira do Bloque Nacionalista, estaban no debate, no segundo punto de orde do día, pois precisamente a voceira do PSOE lamentábase de que non falaran do que realmente tiñan que falar. E collín, a ela mesma lle apliquei o que reclamaba para outros, eu apliquei para ela. Eu falar de... Procedemos á votación deste cuarto punto do día, que é a aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 7/2025. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por maioría de 14 votos. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, número 5, que é a prórroga do Plan Máis Provincia 24 na liña 1. Procedemos á votación, se non hai intervencións. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 6 da orde do día é o cambio de titularidade e posterior entrega ao Concello de Ponte Caldelas do treito final da EP 0203 Caritela en Ceu. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade.
Punto número 7, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para exixir a dimisión inmediata da ministra de Igualdade polos fallos das pulseiras antimaltrato que afectou directamente a vítimas da provincia e instar ao Goberno a que leve a cabo unha auditoría urxente sobre os fallos do sistema Cometa. Ten a palabra a vicepresidenta Luisa Sánchez. Buenos días, presidente, de nuevo. Buenos días a todas y a todos. Hoy volvemos a este pleno para hablar de cómo el Gobierno de España, este Gobierno del PSOE de Pedro Sánchez, vuelve a fallarle a las mujeres, otra vez. Y en este caso a las mujeres víctimas de violencia de género. Y permítanme decirlo claramente, es inadmisible y es una irresponsabilidad mayúscula. Hace menos de 2 meses vivimos el apagón del sistema Cometa, el sistema de las pulseras antimaltrato que protege a miles de víctimas en toda España. Aquel colapso dejó desprotegido a numerosas víctimas y parecía imposible que volviera a ocurrir. Pues bien, ha vuelto a ocurrir. Multitud de mujeres recibieron mensajes de alerta en sus dispositivos avisando de nuevos fallos. Y, mientras tanto, ¿qué hacía el Ministerio de Igualdad? Absolutamente nada. Bueno, sí, minimizar, porque decía que eran incidencias puntuales. Se me ocurren pocas cosas más graves que llamar incidencia puntual a poner en riesgo la vida de una mujer. Desde Galicia se reaccionó de inmediato para ofrecer apoyo a todas las afectadas, pero el Gobierno central, el que tiene las competencias sobre Cometa, el que debería garantizar el funcionamiento de un sistema esencial, no es capaz de hacerlo. Se le han pedido explicaciones y las que se han ofrecido son claramente insuficientes, pero además son alarmantes porque el Ministerio no ha sido capaz de asegurar que los servidores vayan a funcionar correctamente. Esta es la realidad. Y esa realidad se llama negligencia y se llama irresponsabilidad. Por eso hoy defendemos esta moción, porque no se puede jugar con la seguridad de las víctimas, y menos desde un ministerio que presume de defender la igualdad mientras deja sin protección a miles de víctimas, a víctimas que son mujeres. Y permítanme que sea muy clara. La ministra de Igualdad debe dimitir. No mañana, no cuando pase el escándalo, sino que dimita ya, que dimita hoy mismo. Porque cuando una gestión política pone en riesgo vidas, hay una palabra que define esa actuación y es incompetencia. La violencia contra las mujeres es la expresión más inaceptable de desigualdad en una sociedad como la nuestra. Su protección debe ser una prioridad innegociable. Y, sin embargo, desde Madrid vemos todo lo contrario. Fallos constantes, opacidad, improvisación y una gestión que, digámoslo sin rodeos, ha sido vergonzosa. Así que este Pleno no puede mirar para otro lado porque esto no va de siglas, no va de colores, va de vidas. Por eso también exigimos una auditoría urgente del sistema Cometa y una revisión profunda del sistema Biogen, porque no aceptaremos ni excusas técnicas ni notas de prensa vacías, ni más titulares que no sirven para proteger a nadie. El PP de la provincia de Pontevedra lo dice alto y claro. España necesita menos propaganda y más seguridad, menos fotos y más políticas, y más policías, menos discursos y más funcionamiento real de los sistemas que protegen a las víctimas. ¿Alguien de ustedes asumiría que un hospital deje de funcionar 2 veces en 2 meses? ¿O que la policía se quede sin comunicaciones? ¿Verdad que no? Pues esto es peor, porque aquí hablamos de mujeres amenazadas, de mujeres perseguidas, de mujeres que necesitan contar con el Estado para seguir vivas. Basta ya. No se puede fallar continuamente cuando la vida de las mujeres se está viendo amenazada. Un Gobierno que permite fallos constantes en las pulseras antimaltrato no es un Gobierno feminista, es un Gobierno irresponsable. Y cuando una ministra no es capaz de garantizar la seguridad de las víctimas, no merece seguir ni un minuto más al frente. Hoy
desde este Pleno provincial, se lo decimos alto y claro al Gobierno de Pedro Sánchez. O protegen a las mujeres o se echan a un lado. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra María Manuela Rodríguez, do Bloque Nacionalista Galego. Bo día de novo. A ver, nos coincidimos en que esta medida das pulseiras, que está pensada para reforzar a seguridade das víctimas ante posibles quebrantamentos das ordes de afastamento, e que hai unanimidade na súa importancia e utilidade. E, de momento, creo que non está certificado que houbera ninguna asesinada de mulleres que leven este mecanismo. Así como a necesidade de estender o seu uso. Pero, sin embargo, porén, o nivel de aplicación é moi baixo en xeral en Galiza e das comunidades con menor concesión destas medidas. E tal como se ten denunciado dende logo o feminismo e o BNG, tamén socialmente e nas distintas institucións, e mesmo en algúns aspectos a propia xudicatura, os sistemas de pulseiras non está exento de problemas, principalmente, e que nos afecta moito, a falta de cobertura, singularmente no rural, e tamén da falta de modernización dos dispositivos, que deriva na inseguridade das víctimas tamén nun sobretensionamento e revitimización por falsas alertas. O que hai que dicir é que estas pulseiras teñen unha xestión privatizada e de eso sabe tamén moito o PP, como deberan ser, está claro que non temos arte ni parte, como deberan ser un instrumento controlado directamente desde o sistema público, non a través de empresas de seguridade e telefonía privadas, co que iso supón de vulnerabilidade mesmo dos datos confidenciais e de menor capacidade de control por parte da Administración. O novo contrato adxudicado en 2024, que empezou a operar en 2024, que iba a resolver teóricamente estes problemas, aínda así, na súa posta en marcha, se alertaron distintos fallos. O BNG denunciou esta situación públicamente nas institucións, singularmente no ámbito do Estado, a través de iniciativas, e máis recentemente de pedir, ademais, a comparecencia da ministra no Senado, reclamar garantías reais para protexer as vítimas de violencia machista após estes fallos do sistema Cometa. A memoria da Fiscalía 2024 recolle consecuencias graves dos fallos detectados no cambio da concesión, porque se perderon datos probatorios determinantes para os procesos judiciais. O Goberno de Estado debe, certamente, asumir responsabilidades políticas pola falta de vixianza e por non ter tomado medidas efectivas ou ser coñecedores dos fallos por as distintas advertencias que lle chegaron. E tamén é necesaria unha avaliación pública e transparente das consecuencias judiciais destes erros e medidas de reforzo inmediatas. Mais debería aclarar o Partido Popular porque, se tal como din, coñecen o problema desde casi o seu inicio, non dixeron nada até setembro deste ano e porque non fixeron público na Galiza. Mas, ademais, non podemos falar da necesidade de mellora das pulseiras sen falar de outro elemento fundamental que é o sistema Biogen, un sistema que funciona basicamente a través dunha aplicación informática no que non se está aplicando os informes psicosociais complementarios, polo que isto deriva con frecuencia en que se infraestime o risco da vítima e non se tomen medidas adecuadas para protexela. Neste mesmo ano 2025 houbo asasinatos machistas na Galiza de mulleres que estaban en Biogen e que non foron protexidas, ningunha tiña pulseira. O BNG leva anos reclamando a mellora deste sistema e o reforzo do persoal do Instituto de Medicina Legal de Galiza, o IMELGA, para poder facer estes informes. E hai que abordar, pois, os problemas do Biogen que non se acabaron de resolver coa tardía posta en marcha da versión 2 e debe ampliarse, como demandan os profesionais, as valoracións psicosociais para detectar adecuadamente o nivel de risco das víctimas. A propia memoria da Fiscalía volve recoñecer enormes desigualdades territoriais e recoñécense problemas concretos de Galiza con cifras de 6.231 casos activos en Biogen na Galiza, segundo o dato de setembro do Ministerio. Dito isto, hai que sinalar tamén certa ou grande hipocresía do Partido Popular que aproveita esta cuestión para seguir co cuestionamento da dereita máis extrema a lei, por exemplo, do sí e sí, que o propio Feijóo anuncia que vai derrogar se chega ao Goberno do Estado. Unha lei que supuso a ampliación de dereitos e garantías ás vítimas de violencia sexual, maila
a cuestionable aplicación de algúns sectores refractarios do ámbito judicial que o Partido Popular usa de forma carroñeira e sensacionalista. Compre lembrar que até o ano 2022 a violencia sexual ni siquiera era recoñecida no Estado como violencia machista, incumprindo o Convenio de Estambul, cando na Galiza xa se recoñece desde o 2007 na lei galega impulsada polo BNG no goberno. Ao mesmo tempo, o PP amparou durante meses un presunto agresor sexual no Consello da Xunta, poñéndose ao seu lado, sen aclarar aínda a súa responsabilidade na filtración dos datos da vítima. E no mes de setembro, para ser máis próximos, no Parlamento galego votou en contra de mellorar o sistema de protección ás vítimas e de estudiar o incremento dos feminicidios e os intentos que houve na Galiza que estaban nesta biogen. Ademais, deixo para a seguinte intervención, a seguinte prosta, máis a proposta de emenda que temos a esta... Moitas grazas. Nada máis, grazas. Ten a palabra dona Laura Iglesias do Partido Socialista. Grazas, presidente. Miren, vergoñenta, bochornosa, lamentable e insultante é escoitar ao Partido Popular e nomeadamente a vicepresidenta desta deputación, segunda desta deputación, falando de atención ás mulleres vítimas de violencia de xénero cando veñen de eliminar vostedes mesmas a única partida de loita contra as violencias de xénero que había neste orzamento. Debería caerlle a cara de vergonza empregar as mulleres como un arma política. E imos falar claro, esta moción está chea de mentiras e de bulos. Non é nin seria nin responsable. É un exercicio de manipulación política deseñado para atacar o Ministerio de Igualdade e o Goberno de España, utilizando a dor das víctimas como ferramenta de confrontación. Vostedes veñen aquí a dar leccións, vostedes, o Partido Popular, de protección das mulleres, cando en realidade, cando se producen casos de violencia no seu propio partido, calan, miran para outro lado e minimizan o dano. Deberían lembrar os seus casos vinculados á violencia machista. Señor presidente, ¿puedo continuar? Gracias. A ver se pode controlar os seus diputados e diputadas. Lembren, repito, os seus casos vinculados á violencia machista. Lembren vostedes os fallos que daban os dispositivos de seguimento, o sistema Cometa, cando a señora Dolores Montserrat era ministra. Cando, como así o dixo o defensor do pobo, este sistema tamén fallaba. E non lles vín a vostedes rasgarse as vestiduras nese tema nin pedir a dimisión da ministra Dolores Montserrat. E aínda así veñen aquí a atreverse de falar de negligencias. Miren, nos criticamos calquera situación de violencia contra as mulleres. Absolutamente todas. Vostedes, en cambio, cando se produce no seu partido, ocultan, caran e miran para outro lado. E hoxe, ademais, pactan con Vox, negacionistas da violencia de xénero, converténdose nos seus cómplices. Miren, a día de hoxe, ningunha sola sentencia, ningún só procedimento judicial se viu afectado pola incidencia no programa Cometa. Non hai ningún só sobresemento nin abandono algún das víctimas. E saben por qué? Porque o sistema Cometa é unha ferramenta tecnolóxica e, por desgracia, a tecnoloxía ás veces falla. Por iso, existe un protocolo de actuación cos corpos e forzas de seguridade do Estado que foi activado de inmediato para garantir a seguridade destas mulleres. Non, como decía a señora Sánchez, que a Xunta de Galicia activou nada. É mentira. Un protocolo que existe a nivel nacional que foi activado de xeito inmediato polo Ministerio de Igualdade. Saben onde hubo consecuencias gravísimas para as mulleres? Nos cribados de cancro de Andalucía. Alí si houbo fallos e negligencias. Alí non había protocolos que protexeran as mulleres en caso de que os sistemas fallase. E o resultado para as mulleres andaluzas é pavoroso.
Mulleres que se enteraron de que tiñan un cancro de mama máis dun ano e medio despois de facerse as probas. Mulleres as que lle tiveron que extirpar un peito ou os dous porque foron tratadas do cancro que padecían cun ano de atraso. E incluso xa se fala de mulleres que morreron por esta detección tardía. Isto sí que é un escándalo mayúsculo, que faría dimitir a calquera que tivera un pouco de vergoña. E a pesar de que o señor Moreno Bonilla segue aferrándose ao seu cargo, non os vexo a vostedes, nin a vostedes, señora Sánchez, pedir a súa dimisión. Aquí, en cambio, vostedes usan de maneira torticeira a dor das mulleres para os seus cálculos electorais. Iso non é política, iso é traición ás mulleres. As mulleres non lle deben nada a vostedes. Non aprobaron ningunha lei que as beneficiase, todo o contrario. Levaron ao Tribunal Constitucional as leis que nos protexían. E agora veñen aquí a dar leccións. Leccións de que? De mentiras descaradas. Non hai dereito a usar o sufrimento das víctimas como arma política. O sistema Cometa funciona. Foi reforzado. As incidencias técnicas foron resoltas e, o máis importante, a seguridade das víctimas non se viu comprometida, a pesar do que vostedes afirman se base algunha. Non se trata de política nin de debates partidistas. Trátase de proteger as mulleres. Moitas grazas. Ten a palabra a vicepresidenta dona Luisa Sánchez do Grupo Provincial do Partido Popular. Bueno, pues por desgracia no me sorprenden las intervenciones, las del PSOE por supuesto no. Y yo entiendo, señora Iglesias, que tiene un papelón, porque ha venido aquí a hacer de escudo de la ministra, con excusa, con justificaciones y en un intento desesperado de tapar la incompetencia de su compañera de partido. Pueden traer el argumentario que quieran, pero los hechos y la realidad son tozudos, porque las pulseras fallaron en septiembre, fallaron también en noviembre y nadie asumió responsabilidades. ¿De verdad pretenden que aceptemos que 2 fallos en 2 meses es normal? Se lo repito, se lo digo con claridad. Es que cuando el PSOE, cuando usted se esfuerza más en proteger a la ministra que en proteger a las víctimas, es que tienen un serio problema. De verdad, tienen un serio problema. Y no intenten vendernos que todo va bien cuando el propio Ministerio reconoció que había un fallo, que se produjo un fallo el 11 de noviembre. Un error que puso en riesgo a miles de mujeres. El PP no está aquí para hacer ruido, está aquí para exigir lo básico, y es que los sistemas funcionen y que los responsables asuman sus responsabilidades. Y si a ustedes les parece duro pedir dimisiones cuando se ponen vidas en riesgo, quizá lo que pasa es que se han acostumbrado demasiado a la impunidad política. Y por eso repetimos, las víctimas primero, las excusas después y las responsabilidades ya. Y aprovecho este debate y los ataques recibidos para preguntarle al BNG si su forma de celebrar el 25N hace solo unos días es atacando al Partido Popular, como hicieron frente a la sede del PP en Santiago y como hicieron aquí mismo. Les voy a enseñar este tuit, no sé si lo saben, no sé si lo conocen, el tuit del BNG en Vigo, solo unas horas después de que esta Diputación mostrase su compromiso con la violencia de género. La forma en que el BNG mostró su compromiso fue un ataque directo hacia mi persona, que es lo de menos. Pero lo que sí atacó fue al trabajo de todas las mujeres de esta Diputación que trabajaron con afán y con todo su empeño en esta campaña. Así que lo que les reprocho al BNG y al PSOE es que parezca que aquí solo valen sus formas. Solo ustedes pueden defender a las mujeres. Hasta ese punto llega su vanidad y su desconexión de la realidad. ¿Va el BNG provincial a rechazar estos ataques? Yo espero su respuesta, porque se quejan ustedes de que el PP votó en contra de aumentar los recursos contra la violencia de género en el Pleno de Vigo, y eso es falso. Lo que pasa es que ustedes siempre intentan que un buen titular no pueda estropear la realidad. Así que… Vaya rematando, por favor. No, lo dejo para después, presidente. Vale. Gracias. Muchas gracias.
María Manuela Rodríguez Pumar ten a palabra do Bloque Nacionalista. Empezaría por facer unha primeira un comentario dende o cariño e o respecto a todas as compañeras desta corporación provincial. Pedir coherencia, porque non se pode dicir a unha forza política que non utilice as mulleres para facer partidismo e logo usar outras mulleres vítimas de outra desfeita, como pudo ser o tema dos cribados na Andalucía, para tamén facer partidismo. O sea, nos parece que ao final é o mesmo e as mulleres debemos ter outros argumentos para facer as nosas defensas que non se está utilizando víctimas por un lado e por outro. E logo comentar o que iba a decir no remate da intervención anterior, e é decir que, aparte de todo o que se comentou antes, e non estábamos falando de campañas ni nada, estábamos falando das políticas que o Partido Popular ao frente do Goberno da Xunta desenvolve, ou, maior dito, non desenvolve, e decíamos que me quedaba isto de que, ademais, é responsable da falta de persoal do IMELGA, como decíamos, para elaborar eses informes psicosociais, e tamén é responsable directo de non garantir o reforzo do persoal e financiamento dos centros de información ás mulleres dos concellos, dos CIMs. En definitiva, exerce a inacción na loita contra a violencia machista e dando pasos, non sei se tímidos ou xa máis longos, cara tamén a un negacionismo, porque negar servicios e negar atencións ás mulleres víctimas de violencia de xénero ou facer políticas e accións para loitar contra esa violencia volve ser e ven ser tamén unha violencia machista, porque non se acaba de realmente afrontar o problema. E nada, nós o que decíamos na intervención inicial, fixemos unha proposta de emenda ao Partido Popular na súa moción que nos dice que acepta a primeira e a terceira proposta, mas non a segunda. A segunda precisamente versa sobre isto que acabo de decir, e é decir que o persoal do IMELGA sexa aumentado, todos os recursos para esa institución, e decíamos nunha partida específica no orzamento 2026 que aínda non está aprobado. Nos decía a representante do Partido Popular que a razón de non aceptar esta proposta é que xa están presentados os orzamentos e agora non pode ser, pero a ver, non é excusa, os orzamentos aínda non foron aprobados, poden vostedes aceptar as emendas, por exemplo, que presenta o BNG a eses proxecto de orzamentos, ou incluíla vostedes de motu propio, e non facer como cada ano que pasan o rodete da maioría absoluta por riba de calquera proposta que puidera mellorar cos nosas achegas eses orzamentos. E tamén, non só eso, é dicir, o propio Goberno da Xunta pode modificar os orzamentos en calquera momento posterior, porque hoxe mesmo o Goberno provincial trae aquí unha modificación orzamentaria das moitas que levan este propio ano e sin ningún tipo de problema. Por tanto, entendemos que esa excusa non é. Entón, non podo enunciar xa as tres medidas, pero en todo caso as tres iban na liña de incrementar os esforzos do propio Goberno galego, do noso, do que nos ten que preocupar, non de Madrid, non de Valencia, non de ningún sitio, sino de aquí, e que incremente as medidas e as accións. Non vamos a aceptar esa proposta de rexeitar, de reducir a nosa... Pero non me pidades cousas. A ver, é que... Pero claro, é preferible que non digades nada. Porque o PSOE me di, no punto número 2, oye, que non están falando do queso. E logo van eles, plas. Vos me decides, que vos pasades do tempo. E claro, e chegades e vos pasades. Polo tanto, é preferible, senón eu son xeneroso no tempo, suelo ser xeneroso. Seguimos co debate desta moción. Ten a palabra por parte do Grupo Socialista Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Vou a principar por decir, o único que vou a decir a voceira do Bloque Nacionalista Galego, é que parece que lle molesta
que esta deputada poña ao Partido Popular fronte ao espello. Se lle molesta, eu o sinto, ao mellor a vostedes están aquí tamén moi aliñadas co argumentario que trae o seu Partido Popular sobre este tema de bulos e de mentiras, pero, bueno, poden vostedes votarlle a favor desta moción ao Partido Popular, que seguramente é o que vayan a facer. O Partido Popular está a tratar de construir, como decía antes, un relato de colapso institucional en materia de atención ás mulleres vítimas de violencia de xénero, pero convén dicilo con claridade. O verdadeiramente alarmante para as mulleres deste país non é o funcionamento do sistema actual, senón a posibilidade de que o señor Feijóo chegue a Moncloa con Abascal como vicepresidente, porque nese marco político, asumindo as posicións expresadas públicamente por Vox e refrendadas polo silencio cómplice do Partido Popular, as políticas de igualdade sufrirían un retroceso contundente, serían recortadas, debilitadas e relegadas a un papel testemuñal. E non falamos de hipótesis, falamos de feitos como o que está a acontecer precisamente nesta institución provincial. Miren, a ministra de Igualdade compareceu ata en 2 ocasións nas Cortes Xerais para explicar con detalle os fallos técnicos puntuais dun sistema tecnolóxico que se emprega dende o ano 2009, que foi mellorando co tempo e que hoxe se sigue revisando para reforzalo aínda máis. Toda a documentación técnica do sistema Cometa é pública e é accesible. Repito, fallos técnicos e puntuais exactamente igual cos que acontecía cando vostedes estaban gobernando e cando a señora Dolores Montserrat era ministra de Igualdade. E pese a todo isto, o Partido Popular optou por multiplicar os bulos sen base ningunha, supostos fallos inexistentes, casos manipulados, informes inventados ou sacados de contexto. Son bulos difundidos dende a extrema dereita que o Partido Popular adopta e amplifica irresponsablemente. Cuestionar un sistema que protexe a vida das mulleres en risco non é oposición, é temeridade. A seguridade non pode converterse en arma política. A seguridade salva vidas todos os días e merece respeto. É fundamental, ademais, garantir que por riba de calquer debate político estea a defensa e o respeto ás mulleres vítimas. Bastante carga soportan xa como para que se utilice a súa situación con fins partidistas. Moitas grazas. Pecha o turno de intervencións, vicepresidenta Luisa Sánchez. Bueno, pues lamentablemente parece que este debate va a terminar sin que nadie en el PSOE asuma que los errores tienen consecuencias y van a seguir defendiendo a su compañera de partido antes que a las víctimas de violencia de género. ¿Qué esperar de un partido que en sus filas tiene lo que tiene? Que si la Carlota se enrolla que te cagas, con perdón, que si la Ariadna está recién no sé qué, etcétera. Van dando lecciones, pero deberían mirarse al espejo. Porque al final volvemos a lo de siempre, mucha pancarta, mucha rueda de prensa, mucho eslogan y poca gestión. Esa es la realidad que algunas no quieren mirar de frente. Porque no solo falla la tecnología, falla el Gobierno cuando en lugar de asumir responsabilidades intenta minimizar lo ocurrido, esconderlo y tratar de justificar lo injustificable. Pero claro, si el Gobierno de Pedro Sánchez no exigió dimisiones con las rebajas de penas que provoca la ley del solo sí es sí, imaginamos que ahora tampoco. Señora Iglesias, usted tiene por bandera el feminismo y yo lo respeto, pero cuando hay muchas maneras de ejercer la violencia y cuando se refiere a mí como vicepresidenta segunda en tono despectivo, está ejerciendo una violencia que de verdad que no se la voy a tolerar más, porque lo único que está intentando es desprestigiarme como mujer. Y parece mentira que eso venga de una mujer que se coloca aquí la medalla del feminismo. Ese es siempre su problema.
¿De acuerdo? La aguja en el ojo ajeno y en el suyo tiene una viga así de grande. Y aunque en otro nivel, bueno, pues tengo que decirle que las enmiendas de adición le habíamos propuesto la 1 y la 3, no lo aceptan, así que no podemos admitir esas enmiendas. Me gustaría que sí que censurasen los ataques que hemos sufrido aquí. Perdón. Moi. Moitas. A ver, no segundo, ti na anterior intervención, por un error meu, tiña 3 minutos e dei ao cronómetro, creo que pasados un e pico. Así que, si insisto, si isto, vostedes non estaban aquí, pero no anterior mandato, igual, sí, vostedes non estaban aquí, por eso a mellor non eran testemunhas. Vostedes non estaban aquí, senón é a única maneira que non se poida atopar explicación a como se desenvolvían os plenos aquí, con cortes de palabras, os tempos, demais e demais. Somos, creo que, bastantes xenerosos. Procedemos á votación deste punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para exixir a dimisión inmediata da ministra de Igualdade polos fallos das pulseiras antimaltrato que afectou directamente a vítimas da provincia e instar ao Goberno a que leve a cabo unha auditoría urxente sobre os fallos do sistema Cometa. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda aprobada por unha maioría de 14 votos. Seguinte punto de orde do día, número 8, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación a reverter os recortes na área de igualdade e outros acordos complementarios. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Gracias, presidente. Mire, señora Sánchez, vou a principal por isto último que dixo. Mire, se vostede cree que chamarlle vicepresidenta segunda, que é o que é vicepresidenta segunda desta institución, iso é machismo, é que vostede claramente ten unha ignorancia do feminismo atroz e clamorosa. Atroz e clamorosa. Se vostede pensa que chamarlle vicepresidenta segunda é machismo, é que vostede ten unha ignorancia clamorosa no eido da igualdade. Ben, hoxe vimos a este pleno para defender unha moción que non debería ser necesaria, porque falar de igualdade, falar de dereitos das mulleres e falar da loita contra a violencia machista non é unha cuestión opinable, é unha obriga democrática. E, por desgraza, ante o retroceso que estamos vendo e vivindo nesta Deputación, non podemos quedar nin caladas nin calados. O 25 de novembro é un día de memoria, de denuncia e de compromiso. Un día para lembrar as mulleres maltratadas, asasinadas, agredidas, acosadas, violadas ou prostituídas polo simple feito de ser mulleres. Un día para reafirmarnos como institucións públicas na responsabilidade de facer máis e mellor. En ese contexto, o que está pasando na área de igualdade desta Deputación é absolutamente inaceptable. Hoxe tomamos a palabra para denunciar algo gravísimo, o retroceso explícito e consciente das políticas de igualdade nesta Deputación. Un retroceso que non é nin un erro, nin unha casualidade. É unha decisión política. É unha elección e, lamentablemente, é unha elección perigosa. Mentres en España no ano 2024 foron asesinadas 41 mulleres polo terrorismo machista, en lo que levamos de ano 2025 xa son 36 as mulleres asasinadas, mentres unha de cada dúas mulleres recoñece ter sufrido algún tipo de violencia ou acoso ao longo da súa vida, mentres cada semana vemos menores orfos, agresións, denuncias, a resposta deste Goberno provincial do Partido Popular é recortar, reducir e eliminar recursos. E escoitar o outro día a nova deputada de Igualdade presumindo de aumentar o orzamento en igualdade
é algo máis que unha mentira, é unha indecencia. Porque mírense por onde se mire, os datos son demoledores. Nada máis chegar vostedes a esta institución, unha das primeiras decisións que tomaron foi recortar con máis de medio millón de euros o orzamento que nós lle dedicábamos á área de igualdade. Co anterior goberno progresista, a igualdade representaba case o 1,20% do total do orzamento. Agora, apenas chega ao 0,88%. Ou o que é o mesmo, co anterior goberno progresista, o orzamento da área de igualdade estaba dotado con máis de 2.100.000 euros. 3 anos despois, e despois dos numerosos recortes nesta área, a súa dotación non chega ao 1.800.000. É dicir, recortes, retrocesos e menos compromiso. Non hai outra interpretación posible. Pero se pasamos ao detalle, a situación aínda é máis grave. En proxectos de promoción á igualdade, baixaron de 900.000 euros a 675.000. En subvencións ás entidades en ánimo de lucro, pasamos de 350.000 a 300.000. Os premios ao traballo fin de grado e fin de máster con perspectiva de xénero, primeiro lle arrebataron o nome dunha muller referente, Sofía Novoa Ortiz, pedagoga, feminista e símbolo dunha xeración silenciada. Este ano directamente os eliminan, 0 euros. Este é o seu modelo, o borrado das mulleres referentes. E o colmo e o que evidencia con maior claridade a súa falta total de compromiso é que eliminaran a única partida destinada aos actos de condena da violencia machista. A única partida que tiña un nome claro, explícito e inequívoco do compromiso desta institución contra a violencia machista. Sen explicacións, sen pudor e sen conciencia, foi eliminada. Por iso resulta insultante que aquel poda decir que aquí non se recorta. Como poden decirlle á sociedade que defenden as mulleres mentras recortan susto no que nas protexe? Este non é un debate técnico, é un debate moral, é un debate de valores, de prioridades, de que tipo de goberno queren vostedes ser. Inda que, por desgracia, xa sabemos que tipo de goberno son, porque isto é o que pasa cando as políticas de igualdade caen en mans do Partido Popular, do partido que pacta coa ultradereita co seu discurso negacionista da violencia de xénero, porque cando se lle abre a porta ao negacionismo, os recortes... Dona, por parte do Bloque Nacionalista Galego, María Manuela Pumar. Rodríguez Pumar, perdón. Ben, no pleno pasado viñamos aquí cunha moción alrededor do 25N do BNG, no que se expuñan o informe demoledor do Consello de Contas, no que se avaliaban, por exemplo, as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero, e fronte a aqueles datos feitos nun contexto de avance e normalización de posicións negacionistas, especialmente na mocidade, que incluso amosa posturas contra o feminismo e que coinciden coa defensa ultraliberal do baleirado dos servizos públicos, decíamos que urxía unha resposta que apostara por máis recursos e máis servizos públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que, como decíamos na intervención anterior, cuestionar a violencia machista é violencia machista e privatizar e desmantelar os servizos públicos resta capacidade na loita pola igualdade e contra esa violencia machista e ven ser tamén unha forma de negacionismo. Revelou necesario incrementar os fondos destinados no orzamento deste ano á publicación das cifras para a área de igualdade e reverter a reducción progresiva que tiveron as contas provinciais en anteriores exercicios co fin de poñer en marcha programas e iniciativas, tanto propias como da man dos concellos, que puxeran a igualdade na axenda. E nese contexto, nesta liña, encadrábamos ou encádrase a campaña da Diputación Provincial de Pontevedra polo Día Internacional da Eliminación contra as mulleres deste 25N. E, vou empezar por decir que nós non criticamos en ningún momento as persoas que traballan na área de igualdade, todos os colectivos que poidan participar e demais, respectámolo, mas nós, o BNG, temos a nosa opinión política, temos a nosa liña política e temos
dende logo entendo que a liberdade para opinar sobre esas campañas e decir o que nos entendemos. Nos parecía que esa campaña era curta de miras, porque o machismo vese claro, decía, cando enfocas. E iso, para nós, era unha nova mostra da falta de visión do Partido Popular ante os datos demostrados de violencia de xénero. Ante o machismo non é necesario enfoque. As evidencias son manifestas. O que hai que facer é simplemente, creemos, que abrir os ollos para velo e non mirar para outro lado. E non só identificalo, sino que, ademais, hai que encaralo e combatelo. Para eso fan faltas políticas. E a Deputación está a destacar precisamente pola súa inacción e a reducción dun orzamento destinado á área de igualdade e a loita contra a violencia, de políticas de accións propias para combater. En lugar de transmitir unha condena clara, nidia e contundente da violencia de xénero do machismo, limitábase a trasladar mensaxes que nos entendemos mornas. Preguntámonos que é o que é preciso enfocar, porque as evidencias son difíciles de ignorar. Os datos da violencia de xénero, as estruturas desiguais no acceso ao traballo, as diferencias salariais, os tetos de cristal, as actitudes e comportamentos cotiás que perpetúan desigualdades e os estereotipos que normalizan ese machismo. Non se ve claro. O machismo non é unha cuestión de perspectiva, señores e señoras do Partido Popular, sino que representa unha estrutura de represión que afecta de maneira transversal a máis da metade da poboación. Así que unha institución como a Deputación non debe limitarse a ter unha opción, unha óptica tan estreita como a de identificar o machismo, senón que debe actuar, combatelo. A violencia machista non é algo que se poida abordar simplemente para recoñecelo, sin abordar a urxencia da acción e a prevención. Só dende a dificultade do PP para identificar o machismo, se pode entender que a Administración provincial este a reducir desa maneira tan drástica o orzamento de igualdade e de loita contra a violencia contra as mulleres con respecto a cifras do anterior goberno provincial. Nos últimos anos non se teñen feito campañas de concienciación e sensibilización e para o próximo, este ano que entra, se suprime a partida para organizar actos contra a violencia contra as mulleres. O orzamento queda curto, escaso, igual que o lema e as propostas que vostedes fan. E lembramos, o PP votou no pasado pleno contra unha moción do BNG que pedía precisamente o incremento de fondos. Con todo, volvemos a solicitar ao Goberno que abra ben os ollos, que amose máis compromiso, non conformismo contra esta lacra, que ademais supón un problema de dereitos humanos. O Grupo Nacionalista insta ao Partido Popular a non só exixir as demais administracións que actúen, senón a asumir a súa propia responsabilidade ali donde goberna, e neste caso concreto na Deputación de Pontevedra. Grazas. Moi, moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Popular. Ten a palabra Paula Bouzos. Se pode. Sí, gracias, presidente. Non complicada a cousa. Un pouco. Le doy la palabra. Vale. Gracias. Vale, non estaba prevista a intervención e defensa da mesma de deputada Paula Bouzos. Ten a palabra María Pilar Ramallo, deputada do Grupo Provincial do Partido Popular. Bueno, en nome da miña compañeira vou facer a súa intervención, que la preparou, porque ademais a tiña preparada, eu non teño ningún problema, ao contrario, pero bueno, estou falando un pouco no seu nome que hoxe quedou ela sin voz. Pero bueno, bons días, compañeiros e compañeras diputados e deputadas. Ainda que esperado, ademais levamos un pleno. Paula, vou a introducir algunha cousa tamén. Levamos un pleno, efectivamente, que, en fin, me entristece enormemente, sinceramente, decir que unha intervención dunha compañeira, e traelo por escrito, non? É vergoñenta, é insultante, antes incluso de escoitala. Bueno, penso que neste tema, como noutros, debemos tamén impartir a veces certas leccións e ser tamén humildes, porque se non somos capaces de entendernos, cando a maioría de nós pensamos o mesmo, cos nosos matices, pero pensamos o mesmo, e non somos capaces de avanzar, non vamos a conseguir nada, sobre todo coa sociedade na que nos estamos enfrentando, non? E sigo, Paula, aunque esperado,
no deja de sorprenderme cómo, pleno tras pleno, no dejan de utilizar la igualdad como arma arrojadiza y seguir abriendo grietas, en lugar de buscar la cooperación y el consenso para avanzar en una lucha que nos compete a todos. Insisto, todos los que estamos aquí, los de esta bancada y los de enfrente, trabajamos por construir una sociedad más igualitaria y más justa. Sin embargo, debo decir también que no me sorprende en absoluto ni el tono ni el contenido de esta moción. Una vez más asistimos a un ejercicio de cinismo por parte del Grupo Socialista, un grupo que es cómplice directo y necesario de situaciones como la que acabamos de debatir, el mal funcionamiento de las pulseras antimaltrato, de leyes como la del sí es sí, que permitieron sacar de prisión a maltratadores y violadores, y de cargos políticos que convierten la igualdad en su particular trampolín de crecimiento personal. Por no hablar de sus socios del BNG y formaciones también satélites que emplean, a nuestro entender, el 25N y cualquier ocasión para hacer política contra la Xunta, primero atacando a una mujer, la consellera Fabiola García, que nos quedó a todos por decir, y hace unos días con una inoportuna pancarta que no es más que otro episodio de escrache al que, por desgracia, nos tienen acostumbrados. Hasta que no pidan disculpas públicas, a nuestro entender, quedan absolutamente deslegitimizados, no ya para dar lecciones, que nunca se estuvo tampoco en posesión de la verdad, sino para pedir unidad en la lucha contra la violencia de género y a favor de la igualdad. Es el colmo del cinismo que el Grupo Socialista venga aquí a intentar dar lecciones de igualdad, recordando logros de un gobierno anterior que solo es recordado por cierto sectarismo y cierto ninguneo a determinados colectivos. Aun así, por respeto a esta Administración, a este Gobierno y a la ciudadanía de esta provincia, responderé a esta moción con datos reales y objetivos que avalan acciones de este Gobierno en materia de igualdad. Y voy rápido. El primero, la designación que a veces se pone en dudas del propio equipo de Gobierno, de Luisa Sánchez, de Belén Cachafeiro. En este caso, Paula me nombraba a mí, de María Ramallo, y yo la nombro a ella. Pero además, este Gobierno está impulsando áreas estratégicas como el deporte y el turismo, con 2 mujeres al mando y también con la única y primera mujer directora del Museo de Pontevedra. Este es el Gobierno que surgió del apoyo de los concellos y a las entidades sociales, que aumentó de 380.000 euros de 2023 a 460.000 en el 25. Y este es el Gobierno que creó nuevos programas en materia de igualdad como el Mais Xuntas, nuevos premios para concienciar a la sociedad como Ti que pensas da igualdade o como Boas prácticas en igualdade, con nuevas propuestas culturales como Mulleres de Palabra y con nuevas entidades como el Ateneo Provincial por la Igualdade. Un compromiso irrenunciable por la igualdad en el que también firmamos nuevos convenios con colectivos vitales para la provincia, reforzamos la colaboración con la Universidad de Vigo o con la UNED, ejecutamos campañas en centros educativos, en el Centro Penitenciario de La Lama, en Príncipe Felipe y en concellos e incluso en la Escuela de Enfermería. Y, por supuesto, no somos un Gobierno revisionista. Repito, no somos un Gobierno revisionista. Lo que funciona se mantiene y se potencia. Y ahí está, los premios Mulleres no Foco, con 10.000 euros más que el presupuesto del año 2023, con Mulleres que opinan, con un presupuesto de casi 20.000 euros cuando no llegaba a 15.000 y un libro publicado y presentado por valor de 20.000 euros adicionales. Aquí faltan páginas que impulsamos con más encuentros y con más recursos, casi 60.000 euros en 2025 de los 15.000 que estaban en el 24 y, claro está, seguimos actuando en fechas señaladas como el 25N o el 8 de marzo. Finalizo. Compañeiros e compañeiras da oposición, a única lectura que se pode sacar desta moción é que coas políticas de igualdade que non se gustan non vamos a ningunha parte. Vai rematar. E finalizo. O avance é a nosa persistencia. En esa liña seguiremos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra, por parte do Grupo Socialista, Ana Laura Iglesias. Sí, mire, señora Ramallo, non sei onde sacou vostede que a miña segunda intervención, cando estaba debatendo coa súa compañeira, traía escrita, porque, mira, teño aquí escrita a man. Foi unha contestación que eu escribín e que eu dixen despois de escoitar a bochornosa interpretación da súa compañeira. Non o traía escrito, non se equivoquen vostedes porque son moito de difundir bulos, vale? Outro bulo que difundiu vostede na súa intervención: en ningún lugar, nunca, xamais, este grupo provincial cuestionou o nomeamento de mulleres como deputadas deste goberno. Xamais, nunca, non mintan. Nos podemos cuestionar o seu traballo, a súa forma de traballar,
pero jamás, nunca cuestionaremos o nomeamento dunha muller como deputada, neste caso dun goberno provincial. Xamais. Por certo, xa nos gustaría que a vicepresidencia primeira estuvese ocupada por unha muller como estuvo ao inicio deste mandato. Xa nos gustaría. Non entendemos por que se relegou a unha muller a segunda vicepresidencia, cando a vicepresidencia primeira estaba ocupada por unha muller. Iso sí que o podemos decir, Non as escoitei a vostedes queixarse de que a vicepresidencia segunda agora este ocupada por unha muller e non a primeira. Miren, falaban tamén de que non son revisionistas. Como que non? Como que non son revisionistas? Se o primeiro que fixeron cando chegaron vostedes a este goberno foi revisar todas as políticas que se facían no anterior goberno, nomeadamente a de igualdade. Como que non? Como poden vostedes aquí vir a falar da defensa das mulleres se o primeiro que fixeron foi recortarlles o orzamento en materia de igualdade? Como que non? Revisaron a baixa o orzamento de igualdade, eliminaron proxectos claves, eliminaron unha escola de pensamento feminista que era un referente en todo o Estado, e así o decían os colectivos feministas. Como van a decir aquí que non son revisionistas? Claro que son revisionistas e son negacionistas. E despois viñan aquí a facer discursos baleiros o 25 de novembro, discursos que non significan nada, cando os orzamentos desmiten cada unha das palabras que acaban de vostedes de decir aquí, porque os orzamentos son política real e o resto é propaganda. E vostedes recortan, ano a ano, as axudas ás mulleres vítimas de violencia de xénero, porque cada programa de prevención evita agresións. Cada programa, repito, de prevención evita agresións. E vostedes recortan nestes programas. Cada acto público de condena é unha mensaxe clara e necesaria á sociedade. E vostedes hoxe aquí están lanzando unha mensaxe moi perigosa ás mulleres da provincia de Pontevedra, que vostedes non creen na loita contra as violencias machistas. Iso é o que lle están dicindo as mulleres desta provincia. Unha mensaxe perigosísima. Rematando esta segunda intervención. Moitas grazas. Ten a palabra por parte do Grupo do Partido Popular, deputada María Ramallo. Ben, disculpe, eu non teño ningún problema en recoñecer. Me pareceu que estaba lendo vostede o que di. Se non o leu, disculpe. Pero o importante foi o que dixo. E como o dixo. E o tono que emplea de cara ás mulleres desta bancada, que somos tan mulleres como vostede. É o único que lle digo. E non é un tema da vicepresidenta. Mira, non lle valeu nin a vicepresidenta primeira, cando foi, nin a vicepresidenta segunda. E foron mulleres. Non lle vale. Non lle vale. Eu, sinceramente, creo, e ademais vou poñer deberes en riba da mesa. A ver se somos capaces, como corporación provincial, porque todo... Non pode ser que uns fagan tan ben, vostedes o fixeron tan ben, invertiron tanto en materia de igualdade, a puxeron no mapa, con transversalidade e moitísimos cartos, home, tiñamos que tener na provincia uns datos e unhas estatísticas impecables. E non é así, porque a realidade non é así. Non é así. E empecemos a colaborar entre todos, porque non é así. E como non é así, ou remamos xuntos, ou imos avanzar moito menos. E claro que está a extrema dereita con determinados discursos imposibles de entender. Pero a extrema dereita vota xente, xente da sociedade, xente nova, na que hai que influir, efectivamente. Pero se vostedes o facían tan ben, invertían tanto, a provincia debía estar niquelada. E non é así. Sexamos realistas e poño deberes en riba da mesa. A ver se de cara ao 8 de marzo ou 25 de novembro podemos facer cousas conxuntas entre toda a corporación provincial, como se fai no Concello de Pontevedra, como se fai no Concello de Marín, donde distintas sensibilidades logramos remar todos xuntos. O tema é suficientemente serio, sobre todo nas novas xeracións, para que fagamos entre todos os que estamos aquí un esforzo. E nos deixemos de estar pelexando por estas cousas que non conducen a mellorar a sociedade que nos estamos atopando. Coos grandes problemas que hai, cos temas de saúde mental, como está afectando as redes sociales na xente moza. Só ten que ir a un instituto e ver a cantidade de problemas que hai. E perdone que me poña así, pero chega un momento que despois de falar este tema, desde o meu punto de vista, de xeito tan superficial, baixemos un pouco a arena.
que estamos aquí moitos alcaldes e que vemos os CINs de primeira mano e como teñen que exercer os corpos e forzas de seguridade e as nosas policías locais no día a día da violencia de xénero. Ou nos poñemos todos a remangar ou avanzaremos, pero moito máis despacio. E creo, efectivamente, que podemos facer esa labor de modestia, porque, sinceramente, a sociedade o necesita. E necesita que non nos botemos os trastos á cabeza, necesita que avancemos. Hoxe é un día triste para a política, para os que nos dedicamos á política. Con carácter xeral, lle toque ao partido que lle toque, porque os que nos dedicamos a isto, estou convencida que todos os que estamos aquí o facemos de maneira intensa, de maneira noble e de maneira entregada. E non nos merecemos que nos metan a todos no mesmo saco. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra, pecha a intervención na defensa desta moción, Ana Laura Iglesias. Grazas, presidente. Señora Ramallo, eu entendo que se enfade. Eu tamén estou moi enfadada porque vostedes recorten na área de igualdade. Se eu lle falara no tono do que me acaba de falar vostede a min, me estarían chamando de todo. De todo, de todo. Eu vou a contestar de forma serena, ainda que estou moi enfadada con que este goberno recorte nas políticas de igualdade de loita contra as violencias machistas. O gallá vostedes nos chamaran para facer políticas de igualdade, porque está dicindo, a ver se vamos a remar todos xuntos. O gallá nos chamaran, para poder remar todas xuntas e xuntos, lesto que é algo trascendental para as mulleres, pero que non o fan. Miren, pedir máis orzamento para a área de igualdade e que non recorten vostedes en políticas de loita contra as violencias machistas, non lle parece que é o que quere a sociedade? De verdade lle parece tan insultante que un grupo político pida máis recursos para a loita contra a igualdade? Eu non sei onde está a súa ofensa. De verdade que non o entendo. E ven a falar aquí de que é certo que Vox ten discursos negacionistas. E por que pactan con eles? Por que lle compran o discurso a ultradereita? Por que o fan? É que é incomprensible. Eu entendo que a vostede como muller lle resulte incomprensible que o seu partido político pacte con vos. Claro que me parece incomprensible que como muller poida aceptar iso. É que é incomprensible. O que tamén é incomprensible, e eu como muller non o entendo, é que vostedes vayan a votar en contra de que esta institución provincial aumente os recursos na área de igualdade. Eu como muller non entendo que vostedes estean a favor de recortar as partidas de loita contra as violencias machistas. Non o entendo para nada. E non entendo que vostede vaya a votar en contra do que pedimos, que é algo tan razonable e que a vostede como muller a enfada enormemente. E a min tamén. E as mulleres do Partido Socialista e os homes do Partido Socialista tamén nos enfada enormemente. Por iso non entendemos que vostede e que as mulleres do Partido Popular vayan a votar. Procedemos á votación deste punto número 8, que é moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación a reverter os recortes na área de igualdade e outros acordos complementarios. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda rexeitada por unha maioría de 14 votos. Punto número 9, moción do Grupo Provincial Socialista para a solicitude de transferencia a Deputación da titularidade de varios vieiros municipais. Ten a palabra o deputado Gregorio Luís Agís. Grazas, presidente. O que hoxe traemos a este pleno é unha cuestión proposta polo Concello de Rodeiro e aprobado no seu pleno, que consideramos de xustiza, de responsabilidade institucional e, sobre todo, de sentido común na xestión dunha rede viaria que xa non responde á realidade do século XXI. Falamos de 4 viais municipais que o Concello de Rodeiro aprobou solicitar que pasen a formar parte da rede provincial. Carboentes as Devesas, Vilafrío Saborín, Bistuíde Adelán e a Ponte Pedroso. Son vías que non cumplen a función dunha simple estrada municipal. Son corredores, vertebradores que conectan concellos, enlazan con estradas provinciais e autonómicas e soportan un tráfico que nada ten que ver co dunha vía de carácter local. Hoxe, quen se fai cargo do mantenimento destas vías é un concello de apenas 2.300 habitantes, con recursos moi limitados e que non poden asumir en solitario actuacións que exixen ensanches, drenaxes,
reforzos estruturais e renovacións integrais do firme. Non estamos falando de bacheados ou conservación ordinaria, falamos de investimentos de gran envergadura absolutamente inasumibles para unha administración local tan pequena. O propio Concello de Rodeiro, e as noticias destes días dan boa conta diso, leva anos lidando cunha rede de estradas pola que circulan diariamente camións de penso, leite, animais, maquinaria agrícola pesada, pick-ups, tractores ou vehículos de servizo. Ese tráfico pesado non o xera o Concello, o xera o propio tercido productivo da comarca, que ten un carácter supramunicipal, que conecta coa actividade de Lalín, Dozón, Taboada, Piñor ou Agolada. É dicir, estes viais dan servicio á economía da provincia, non só a dun concello. E aquí é onde entra en xogo o papel da Diputación. O artigo 36 da Lei de Bases de Réxime Local é claro, as diputacións están para garantir a cohesión territorial, apoiar os concellos e asumir servizos que, pola súa dimensión, non poden prestar estes concellos en igualdade de condicións. A rede viaria provincial non pode ser unha foto fixa. Debe adaptarse á realidade actual, ás necesidades das explotacións agrogandeiras, das pequenas industrias e da veciñanza que utiliza estas estradas para ir a traballar, atender servizos, desplazarse a outros centros educativos ou sanitarios. Por iso esta moción é necesaria. Está perfectamente fundamentada porque estes viais cumpren todos os criterios técnicos e territoriais para seren asumidos pola Diputación. Polo tanto, pedimos que a Diputación faga un análisis técnico de como se pode levar a cabo estas melloras, como se pode colaborar co Concello para arbitrar solucións que den resposta ás necesidades do Rodeiro. Son estradas intermunicipais, vertebran comunicacións entre concellos, soportan tráfico pesado continuo, sustentan actividade económica esencial e presentan limitacións de sección, de firme, de seguridade incompatibles coa tipoloxía de vehículos que as usan. Son amplos teitos sin sequera alcanzar os 6 metros de plataforma, que soporta grandes tráficos de camións, tractores, cisternas, tráfico pesado, e esa falta de ancho condiciona, sin dúbida, a actividade e, ademais de supor un risco para a seguridade das persoas. Pedimos que o tomen en serio, pedimos que esta proposta do Concello, aprobado no pleno do Concello de Rodeiro, esta proposta teña o apoio maioritario desta corporación e den resposta a unha necesidade deste Concello. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra por parte do Bloque Nacionalista a deputada María Ortega. Moitas grazas, presidente. Ben, a rede viaria da Deputación ten aproximadamente uns 1.700 kilómetros. Estáse a actualizar de xeito constante, pasando tramos urbanizados a concellos, porque deixan de ter uso provincial. Neste mesmo pleno, no punto 6, votamos un cambio de titularidade dunha estrada do Concello de Ponte Candelas, dun tramo que era da Deputación para o Concello. Ben, por suposto, están pendentes cambios necesarios de titularidade, por lóxica e por competencias, como a histórica solicitude de que a Ponte de Catoire pase a Xunta, por poñer un exemplo. Tamén outros cambios de estradas da Xunta que deberían pasar a Deputación polo seu volume de tráfico e capacidade, pola súa funcionalidade, por conectividade entre municipios ou outros territorios. Estamos todas de acordo en que é necesario actualizar o catálogo. Coincidimos en que hai vías municipais que é posible que deban pasar á Deputación. Tamén en que hai vías da Deputación que é posible, que é razonável que pasen aos concellos. Pero resulta importante facelo de xeito planificado, cun orde e facendo un estudo das características de cada viario e a súa utilización no contexto global do territorio, non de maneira illada. Hai que avaliar necesidades reais co fin de garantir eficiencia na xestión.
Habería que establecer prioridades e unha estrategia sistemática, consensuando criterios con todas as administracións implicadas para evitar conflictos entre os distintos niveis de xestión á hora de levar á práctica estes cambios de titularidade. Por iso, nos imos absternos neste punto. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra o deputado e voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi ben. O que debemos dicir como grupo de goberno, e permítanme que nesto pois barra para casa, sendo presidente da Diputación un señor exalcalde do Concello de Rodeiro, que un principio que iso ocurra como éxito para os concellos rurais, para os concellos pequenos, que unha persoa que representa o seu pobo como concelleiro, agora na oposición e antes como gobernante, sexa presidente da Diputación. Quere dicir moitas cousas. Quere dicir moitas cousas que este goberno estea formado por máis nin menos que por 7 alcaldes e alcaldesas da provincia de Pontevedra. A metade deles por alcaldes e alcaldesas de concellos de menos de 5.000 habitantes. O alcalde de Rodeiro e o tenente de alcalde non está agora, benvidos sexan a este pleno, os seus compañeiros non lle deron a benvida, o lle dou, saben que teñen a man tendida por parte do presidente, do goberno e da Diputación para colaborar en todo o que consideren necesario para mellorar a seguridade viaria das súas estradas ou estudar mecanismos de colaboración. Hai algo que o actual alcalde socialista de Rodeiro, o señor Camiñas, xa conseguiu do actual presidente que o anterior alcalde de Rodeiro, o señor Luís López, non foi capaz de conseguir da anterior presidenta da Diputación. E foi ser recibido en audiencia no despacho de presidencia por Luís López. A diferencia, e deben a saber os veciños de Rodeiro, porque hai que facer política comparada cando se ven aquí con mocións deste tipo e desta clase a que despois me referirei, é que o Concello de Rodeiro no ano 2023 recibiu por parte da Diputación do Plan Concellos a cifra exacta de 546.403 euros. E só tuvo un plan extraordinario chamado PON 2030 para unha subvención, un proxecto de 425.657 euros. A diferencia política comparada que debemos facer entre os dous gobernos e entre os dous presidentes que refrendaron esta casa nos últimos 10 anos é que no ano 2025 o alcalde de Rodeiro vai poder dispoñer do plan máis provincia con 639.000 euros. 100.000 euros máis que o que puderon dispoñer os alcaldes do Partido Popular da Administración Socialista. Non só iso, sino que hai outro plan obxectivo dotado con 90.000 euros dun plan de infraestructuras deportivas e tamén 500.000 euros para un plan extra. A todo isto hai que sumarlle os recentes 523.000 euros que o presidente da Diputación anunciou en melloras de estradas provinciais no seu pobo, en Rodeiro, que suman unha cantidade de 1.751.000 euros. Unha cifra moi digna, unha cifra máis alta que moitos concellos de 10.000 habitantes. Si hai algo que sí que tivo que facer o alcalde Luís López foi ir ao contencioso administrativo número 1 de Pontevedra para que a Diputación Socialista lle concedera os plans, os dous plans que tuvo e que foron sentenciados de forma favorable en sentencia firme a esa demanda por parte do Concello de Rodeiro e do seu goberno. E máis, o propio actual alcalde de Rodeiro, o señor Camiñas, votou a favor da moción do Partido Popular na que se instaba ao goberno da Diputación, ao goberno socialista, a que se pagase a subvención da reforma integral da Praza de Oseira. Señor Agís, non lle deberon de contar que o señor Camiñas, que renuncia á vía bilateral e ao tú a tú co presidente da Diputación e exalcalde de Rodeiro, que mantivo un encontro nesa audiencia da que falaba antes con Luís López no seu despacho, onde o alcalde plantexou a cesión de varios viais e onde o presidente, e aquí introduzco a emenda do Partido Popular a que non fixo referencia se iban a aceptar, lle propuxo a permuta de algúns viais municipais por estradas provinciais perfectamente acondicionadas. O presidente se comprometía
a que o alcalde fixera a petición de que estradas provinciais permutaba por esas municipais, a cambio de entregar os terreos totalmente disponibles dos viais municipais e que a Diputación, posteriormente, unha vez que accedía a adquirir esos terreos a través da cesión do Concello, a reformalas e a convertilas en estradas de 6 metros. Por iso presentamos esta emenda, que di o seguinte: instamos ao Concello de Rodeiro a que se inicie de xeito urxente o procedimento de posta a disposición dos terreos necesarios para acometer a mellora e ensanche do treito da vía municipal Carbuentes-Arnego, de xeito que posibilite o ancho mínimo necesario para a súa transferencia a Diputación e conversión a Estado provincial, e instar ao Concello de Rodeiro ao mesmo tempo a que traslade ao Goberno provincial a relación e información completa dos viais municipais a incluir dentro da proposta de permuta realizada pola Diputación de Pontevedra. Debe dicir se aceptan esta emenda que parte do acordo suscrito nese despacho entre o presidente da Diputación e o alcalde Camiñas. Moitas grazas. Ten a palabra don Gregorio Agís. Bueno, señor Cubela, doulle a benvida ao alcalde, por suposto, pero tamén á súa compañeira que veo xo que aproveitando que saluda, pois se esqueceu dela. Se hai un presidente do rural que se note, e que se note tamén en Rodeiro. Eso de que non se recibiu o alcalde anterior é unha gran falacia que levan repetindo durante moito tempo e hai fotos que demostran que eso é absolutamente mentira. As estradas provinciales quedaron absolutamente niqueladas no mandato anterior. Por certo, se reasfaltou en algúns tramos onde a propia veciñanza públicamente manifestaba que non era absolutamente necesario. Por lo tanto, falen co Concello daquelas zonas que son necesarios realizar asfaltados. As aportacións que se fan ao Concello de Rodeiro son as que lle permiten o Plan Concellos, agora rebautizado por vostedes, pero que lle pertenecen en función da súa superficie, núcleos de poboación e en función do número de habitantes. Evidentemente, a emenda que presentan, que é unha absoluta tomadura de pelo, non a vamos a aceptar. Porque este truco de deme as cesións xa o coñecemos. Eu son concelleiro de Pollo. En Pollo estuveronos enganando durante 20 anos para un vial de apenas 4 metros con máis de 10.000 vehículos día, con accidentes a diario. E nos estuveron tomando o pelo co tema das cesións. Afortunadamente, o goberno progresista, cando chegou ao goberno, fixo un decálogo que no punto 8 establece que as cesións corresponden ao Concello e pode solicitar o proceso de expropiación. Para que se fagan as cesións, señor presidente, señor Cubela, é necesario ter un proxecto técnico. Pedir cesións no aire sin proxecto técnico é unha burla. Pedir cesións sin un convenio previo é unha burla. O que están facendo con Rodeiro é tomarlle o pelo. Pedindo as cesións é dilatar para culpabilizar o Concello do que non fan vostedes. No punto 2 di instar ao Goberno de información completa dos viais a incluir dentro da proposta de permuta. Documento técnico. Estudo Técnico Galego, unha consultora que seguro que coñecen, lle remeteu no seu día, lle vexo a fecha, marzo do 25, con toda a proposta de acordo, non recibiron resposta. Esta proposta de transferencia, na reunión inicial que tuvo o presidente, calificouna de ocurrencia, señor Cubela, ocurrencia. E logo tamén é importante tamén decir que se olvidan do resto das estradas. Non só é a estrada de Carbuentes, que é necesario, é estratégica, e necesitamos en Rodeiro, necesitan a súa mellora. Tamén está Vilafrío-Saborín, da que non menciona, Vistuíde, Adelán, da que non di absolutamente nada, e a Ponte, en Pedroso. Polo tanto, o Concello pide unha axuda integral con respecto á mellora destes viales. Está disposto a colaborar e a asumir tamén viais provinciais como municipais. Moitas gracias. Ten a palabra don Jorge Cubela. Señor Agís, ben sabe Deus que estou contentísimo de que sexa vostede quen defenda por parte do Partido Socialista esta moción. Porque vostede hoxe aquí perdeu toda a coherencia que defendeu durante 4 anos como deputado de infraestructuras. Cando un alcalde ou alcaldesa lle propoñía a cesión dun vial municipal á Diputación de Pontevedra. No meu caso, nin máis nin menos, cando exixíamos que se levara a cabo o convenio da estrada de Almofrei, a primeira proposta que recibín de vostede e dun señor, o señor Manel da Illa, como comúnmente o coñecemos,
Coloquialmente, me dicían que tiña que ser transmitida ao Concello e que fora o Concello a través do Plan Concellos que arreglara. Pois mire, estamos nunha etapa distinta, por iso dicía antes que nós non somos como vostedes. O presidente da Diputación, Luís López, tendeulle a man ao alcalde de Rodeiro para chegar a un acordo. O propio alcalde actual de Rodeiro, o alcalde socialista, o señor Camiñas, na propia prensa manifestaba a súa satisfacción con esa reunión e os principios de acordo que saliran dela. Que pasa? Que o mellor o que non contaba é que o presidente da Diputación ia responder con vontade de diálogo a esa petición e a esa negociación. Claro, despois nos damos conta que igual o presidente da Diputación se leva as medallas de chegar a ese acordo. Por iso estamos aquí. Hoxe non estaríamos aquí con esta moción presentada polo Partido Socialista se o presidente da Diputación non fora de Rodeiro. Se aquí estivera sentado Carmela Silva, ao señor Camiñas, que está sentado entre o público, non se lle pasaría nin pola cabeza presentar esta moción. O que pasa é que vostedes se lles ve o plumeiro de lexos. Veñen aquí a intentar desgastar ao presidente da Diputación no seu pobo. E o que non contaban é que o presidente da Diputación, entendendo a situación, porque coñece esas estradas moito mellor que vostedes, señora Gis, por cuestións evidentes, non mo tome como unha falta de respeto, sabe pois que na estrada e a Carbuentes que conecta Rodeiro, pois hai varios lugares con explotacións gandeiras. Sabe o mellor que vostede, porque o presidente da Diputación vai ao seu pobo, fala cos veciños e sabe perfectamente as necesidades. Por iso, outro día, despois de 8 anos de goberno socialista e de BNG, foi anunciar a maior inversión en estradas provinciais en 10 anos cunha información e con proxectos de invertir en estradas provinciais en Rodeiros unha cifra de 523.000 euros. Que, como lle dixen antes, todo o que se comprometeu no ano 2025 para o Concello de Rodeiro suman, con respecto ao ano 23, o último ano, polo que pasaron por aquí vostedes, máis de 800.000 euros de diferencia. O alcalde actual de Rodeiro vai a dispor da Diputación do Partido Popular, presidida por Luís López, de 800.000 euros máis que o que dispuxo un goberno do Partido Popular no ano 23. Vir aquí con esta moción un claro erro. Para vostedes, que no anterior mandato defendían totalmente o contrario, que se debían de ir cedendo pouco a pouco as carreteras provinciais aos concellos, e tamén é un erro para o alcalde, que renuncia a vía bilateral co presidente da Diputación e que demostra unha incapacidade manifesta de xestión para poder defender os intereses de Rodeiro directamente co presidente da Diputación. E ten que recurrir a un grupo provincial na Diputación, na oposición, para defender os intereses de Rodeiro. Isto nunca pasara antes, só pasa con esta moción e é polo que dixen. Rematei. A ver. Tomei algunha frase por aí que os apunto. Quen é un cargado de controlar os deputados socialistas? Eu. Quen é un cargado de controlar os deputados socialistas? Porque a min se me dixo a ver se daba controlado os deputados dali. Quen é o que controla os do PSOE? Eu retomo palabras ditas. Quen ten que controlar? Bueno, pues, baixa. Tranquilo, sinto que che sexa moi tarde, pero tranquilo, vayamos todos tranquilos. Tranquilo. Creo que en dispón dos tempos non se altere o grupo provincial do PSOE. Non se alteren. Non se alteren. Non se alteren. Eu lamento se o discurso do voceiro do Grupo Popular non lles gustou, olle, non é o meu, non é o noso problema. Así que teñen a palabra para pechar o turno de intervencións desta moción
Está? Xa tuvestes un momento de... Sí? Vale. Ten a palabra o deputado socialista Gregorio Luís Agís. Presidente, o compañeiro simplemente avisaba... Non me parece axeitado, voceira avisaba de que era un socialista, minuto máis. pois nin decir Vale. joder, ni nada polo estilo Que xa está ben, que vostede neste leva lugar. límite de paciencia de Non me calquera, parece, si quere, Non pode é retirar unha cousa tal en ningún concello, o mencionado, nin non me ninguna parece a diputación. utilización de un joder Sí, home, aquí sí, no ahora salón de veña, plenos. A ver, Claro que no quiere, claro, quiere reventar el debate de esta moción. Eso es lo que quiere el presidente de la Diputación. ten No a le gusta palabra esta moción. deputado. Sí que no le gusta la moción. Presidente, sí, gracias. Estou sendo correcto, quero dicir, podía ser tremendamente cruel. Teño aquí fotografías de como deixou vostede as estradas no Concello cando foi alcalde, non as vou amosar por unha cuestión de non poñelo máis incómodo do que está. Señor Cubela, as cesións de Almofrei, vostede anunciou que tiña as cesións, logo hubo que expropiar, vale? Non poden pedirlle a Rodeiro que nos traigan os terrenos imaginarios de algo que non existe, non hai proxecto, non hai convenio, non hai soporte técnico que acredite que cuáles son esas cesións e espero que, se o ten a ben o alcalde, solicite, como ten dereito a través do catálogo desta institución, pois o proceso de expropiación a coste do Concello, como se fai con todos os concellos e como está así regulado gracias ao mandato anterior. Insisto, a Rodeiro lle pertence o que lle pertence. E lle pertence porque un goberno progresista estableceu unhas bases igualitarias para todos os concellos, rachando coa trayectoria anterior que era sectaria de libre disposición. Polo tanto, como sabe, a normativa agora é igualitaria para todos. Insisto, por favor. Cállate, verdad? Insisto, é importante que non se olviden do resto dos viales. Estamos a falar de 4 viales que son necesarios para poñer en orden o Concello de Rodeiro. Fala o alcalde de que se anunciou unha inversión recente, por certo, sin avisar ao alcalde, señor presidente. Eso nunca pasara. Eso non pasaba coa presidenta anterior. Cando iba a un concello, chamaba ao alcalde e anunciaba co alcalde as inversións que lle correspondían a ese concello por dereito, non é un regalo nin nada. En calquer caso, o alegato que facía o señor Cubela de que o feito do copresidente desta Diputación sea do ámbito rural era beneficioso para o entorno rural, que se note, e que se note con Rodeiro tamén, e que se note no sentido desta moción. Polo tanto, entendo que o van a aceptar, que o van a apoiar, entendo que están de acordo con este tipo de actuacións que se propoñen. Como lle digo, busquen o estudio técnico que lle aportou o Concello, porque vexo que na emenda instan ao Goberno de Rodeiro a que traslade esa información, lle digo que está trasladada, e, por certo, non poden pedirlle ao Concello de Rodeiro as cesións no aire. Polo tanto, convenio, proxecto técnico, ese proxecto técnico ten un pliego de expropiacións para poder pôr a disposición os terrenos reales en función dun proxecto concreto, non no aire. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas. Eu, pois, lle quero dar non sei por que lles provoca. Teño un turno de palabra, non debería provocar tanta pereza. Bueno, darlle a benvida aquí ao alcalde, ao tenente alcalde, tamén está a concelleira Cati Somoza. En esa benvida, pois alégrome que a Diputación encarne po que está concebida, que é ser punto de encontro, porque se di alá en Rodeiro que ser dous concelleiros pois ali non se sentan xuntos e que se veñan sentar aquí á Diputación é de agradecerlle un avance que os veciños e veciñas de Rodeiro agradecerán. Dito eso, eu quero darlle a benvida
a preocupación do Grupo Provincial do PSOE por Rodeiro, porque eu nunca fui recibido pola anterior presidenta e non consta nin a primeira visita institucional da anterior presidenta ao Concello de Rodeiro. Si en actos de partido, pero visita institucional xamais. Eu e o meu equipo todos visitamos e creo que nunha sola vez todos tivemos encontros cos 61 concellos da provincia, da cor política que foran, porque hai que ser, ante todos, institucionais. Eu, en relación co asunto que aquí hoxe nos trae a debate, entenden que coñecerán, que coñeza o detalle pois a situación da rede viaria, que, por certo, as actuacións que se están facendo na rede viaria municipal de Rodeiro é todo con, ou se non todo, a gran maioría con diñeiro da Diputación. Se suma algo tamén da Xunta, pero apenas hai fondos propios para a mellora da rede municipal. E nesta proposta que hoxe se trae aquí, hai unha permuta plantexada encima da mesa. É unha permuta para a mellora dunha estrada que é necesaria, que é de Carbuentes e Arnego, que eu como presidente e o meu grupo pois quere vela mellorada, porque ademais de vertebrar o que é a zona sur do Concello, pois tamén permitiría unha saída da zona norte da provincia hacia Ourense. E nestas estamos. Eu vou a... Lóxicamente, nunca lle fallei aos veciños e ás veciñas de Rodeiro como alcalde, e agora na Deputación non lle vou fallar á provincia, nin moito menos lle vou fallar aos veciños e ás veciñas de Rodeiro, pero cada un ten que facer o seu traballo. E aquí, claramente, non se ve a intención de colaborar e de ir hacia adiante cando rechazan unha proposta do Partido Popular, do Grupo Provincial do Partido Popular, para que se inicie de xeito urxente, leo textualmente, o procedimento de posta a disposición dos terreos necesarios para acometer a mellora e o ensanche do treito da vía municipal Carbuentes-Arnego, de xeito que posibilite o ancho mínimo necesario para a súa transferencia á Deputación e a conversión en estrada provincial, que é o que eu quero. É o que eu quero. Adquirir compromisos con todos os concellos que hai aquí e cumplinos. Eu non lle vou faltar a palabra dada aos veciños e ás veciñas. Sobre a mención do estudio técnico que vostede ensinou, señora Gis. No estudio técnico recóllese que nunha estrada que vai de Rodeiro a Oseira é xa do Concello da provincia de Ourense, pois ese estudio, a ver, usted foi deputado de Infraestructuras, que lle parece que un treito dunha carretera sexa provincial, despois quilómetro e medio sexa municipal e despois volva a ser provincial na parte de Ourense? Que lle parece? Eso é o que contempla ese estudio, que un treito da carretera de Asperelo ao límite pase a municipal. Insisto, foron trasladados ao alcalde esas cuestións. Foron trasladadas ao alcalde esas cuestións. Porque eu, ante todo, e tratándose que é o meu alcalde tamén, non vou, lóxicamente, a esconder nada. Vou cas cartas de frente. Porque eu, como presidente, quero que esta permuta salga adiante. E, sin máis, procedemos á votación deste punto número 9, moción do Grupo Provincial Socialista para a solicitude de transferencia á Deputación da titularidade de viarios municipais. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada por 14 votos e abstencións do bloque e votos a favor do Grupo Socialista. Pasamos, non habendo asuntos fora do orde do día, pasamos á parte de dar conta do informe da intervención sobre o período medio de pago
a proveedores correspondente ao mes de outubro de 2025. Dar conta da acta do xurado na que se outorga o Premio Otero Pedrallo 2025. E, por último, nesta parte de información e control, dar conta das resolucións presidenciais. Si tardo en falar dun punto ou outro non é por nada, senón que na emisión en directo pois meten os documentos e por iso espero para ser visto. E logo, no punto 14, xa último, rogos e preguntas. Non sei se hai rogos e preguntas. Ten a palabra don Gregorio Agis. A ver, é un rogo que creo que é de procedimento, é dicir, o presidente pode falar cando queira, ten esa libertad que lle otorga Cal é o rogo? a normativa. O que digo é que se nos referimos desde a presidencia a alguén do público que non pode Cal é o falar... rogo? Estou facendo rogo, é dicir, que se nos diriximos a xente que está no público que non pode falar, non nos pode interpelar, sobre todo sendo cargos institucionales, que non se debe facer, debe dirixirse aos diputados que teñen un mecanismo de resposta, porque os alcaldes que veñen como público... É que non acabo de entender. O que digo que non se dirixa directamente a nadie que este no público, porque non se pode, non lle pode interpelar, ten que calarse, non? Entón, nese sentido, creo que o educado, o razonable é non dirixirse. Por parte do Bloque Nacionalista, María Manuela Rodríguez Pumar. Quería formular dúas preguntas. Unha é sobre a asinatura do convenio co Concello de Vigo para financiar a piscina de Teis. Queríamos saber cando se vai asinar, que debería facerse canto antes pola premura que iso ten, en lugar de seguir demorando o acordo por esa especie de seso caprichoso de forzar unha fotografía con Abel Caballero, que non fai falta, a foto non fai falta, que se asine. Espera, a ver, que... É que, claro, é que vos non estabades aquí nos anteriores mandatos e non o entendedes. Pero aplicade a fórmula do regulamento que aprobou o Bloque Nacionalista Galego e o PSOE. Pregunta. Simplemente é o que vos pido, vale? Grazas. Pero se aplicaba unha rajatabla. Pulsa, por favor. Ten a palabra para formular outra pregunta, María Manuela Rodríguez Pumar. Espera. É sobre as actuacións de canalización de pluviais e seguranza viaria na EP 2703, na altura do barrio de Aponte, que xa se fixo un rogo no seu día, pasaron por ali os técnicos, pero ao final non se fixo nada, e querían saber se se vai a facer actuacións ou non nese tramo dunha estrada que pasa por Ponteareas, directa a Pazos de Borbén. Isto é en Ponteareas? Sí. Barrio da Ponte, en Ponteareas, nesa estrada. Vale. Moitas grazas. Bueno, pois damos por finalizado este pleno ordinario e quedamos emprazado mínimo para o ordinario do mes de decembro. Moitas grazas.